sí, admitimos os engadidos. A lei de igualdade laboral que diste para suprimir a brecha de xénero me parece que xa está en tramitación a instancia de Unidos Podemos en Marea en Común, sí. Polo demais, decirle a Escourido que os cartos que os hai, que de acordo que hai que remodelar todo o sistema, pero os cartos hainos. No que non é de recibo é que a xente este vivindo da súa pensión, alimentando os fillos, os netos, pagando facturas porque non teñen traballo, porque se teñen traballo están cobrando os salarios de miseria. E sí que se pode sacar cartos de outros sitios, por exemplo, quitando a bonificación á contratación de seguros de pensión privados, por exemplo. Nada máis. Bueno, como vexo que xa vos dicía antes, non vou facer política que as pensións, que é un tema bastante sensible, bastante complicado, e sigo pensando que sí, que como o deber do Estado debe ser garantir que a cada persoa que chega a pensionista chegue con as mesmas condicións que nas que deixa o mercado laboral, ademais que despois se garanta o nivel adquisitivo. Ahora ben, con incrementos tal como se di aquí non vai funcionar. O sistema español é o que está mal plantexado, que teña unha razón de ser cando se creou, pero hoxe non está ben plantexado, porque eu suxiro, e incluso suxiro ao Partido Popular, que empece a optar por outras fórmulas que están a levarse a cabo en países da OCDE, en países europeos, e que sí que hai que facer lograr un acordo para asegurar que ese proceso de transición non sexa traumático, non? Vou a dicir, porque tal como está diseñado, se seguimos con cousas tan naturais como aumenta a esperanza de vida, pois eu poño que dentro de 10 anos a esperanza de vida ainda será maior. Iso con o sistema que estamos facendo de transferencia interxeracional vai ser insostible. Pero iso é técnico, xa non ten ni discusión política, é técnico. E ademais técnico é sostido por economistas os que recurren todos os partidos. O que pasa é que todos os partidos non queren dar o paso, quizás por medo a que se un par de votos os gana outro, non sei, por ese mercado de votos que ao final nos leva a ter problemas a nivel social. Creo que se optan os partidos que queren, que se optan por opcións como pode ser recurrir a outras partidas de gasto que teñen que ser transparentes, nos digan que van a recortar, se optan por financiar o mantemento das pensións tal como está o sistema, con incremento de impostos, que o digan tamén, e se é con aumento das cotizacións sociais, que o digan tamén. Ahora, para todos, se recurrides todos aos economistas que tedes en todos os partidos, hai unha curva que é a de Laffer que é así de sinxela. A uns niveis de imposición, cando os aumento, podo recaudar máis a curto prazo. Se sigo aumentando os impostos, xa deixo de recaudar. Por que? Porque é insostible para esa cantidad de impostos. Eu estou a falar dun país como España que ten a presión fiscal real, non a que nos diñas estadísticas, sino real moi superior á media europea, co cal esa vía de financiar encima as pensións con impostos dudo que sexa factible, porque gracias a que estamos no século XXI todos somos libres de votar cos pés, e se a mí me siguen presionando fiscalmente voume a un territorio onde me presionan menos fiscalmente. Entón, eso é un problema. Se aumentan as cotizacións sociais, vamos ter un problema que a xeración de emprego. Entón, eu creo que o sistema é o que hai que abordar, empezar a sustituílo por un sistema que está levando a cabo noutros países e que non chegan a este tipo de problemas, de tensións, que son, xa digo, non son hoxe en día culpa de decir dun partido ou outro que poda retocalas nuns millóns ou noutros, sino que se trata dun modelo que está non adecuado ás circunstancias que estamos a vivir agora. Por outro lado, cando falamos de...
Cando queremos facer demagogia, facémola xa completa. Entón, decimos que están bonificados os plans de pensións privados. Os plans de pensións privados teñen un beneficio fiscal que non é unha bonificación e que só significa aplazar o pago de impostos. Vale? Non ten ningún outro tipo de connotación fiscal. Aplazo o pago de impostos, única e exclusivamente. Simplemente, ao respecto, comentar que estou de acordo con Manolo nunha das reflexións que faz, de que no caso das pensións é un caldo de cultivo fantástico para facer política demagóxica, eso sin duda alguna, é responsable. Eu creo que o sistema de pensións sobreviveu con todos os seus defectos ao longo destes 30 anos dentro do Pacto de Toledo, precisamente porque houve bastante responsabilidade en canto a digamos, irresponsabilidade por parte dos partidos políticos, non? Quer dizer, que houve bastante, foron bastante comedidos nese sentido. Pero o que sí que é certo é que un país, ti aludes a outros países europeos, cada un ten o seu sistema de retribución aos pensionistas, non? Pero en cualquier caso, eu descoñezo ningún país europeo, e busquei, donde cada 2 anos estemos poñendo en tela de xuicio a súa sostenibilidade, inyectando enormes incertidumes ao sector máis débil e que menos se pode defender como son habitualmente os pensionistas. Que o sistema é moi complexo, que o sistema é moi débil económicamente, que tuvo un déficit no ano 2008 récord de 18.000 millóns de euros, é certo que o bon e o malo do mesmo é culpa de todos os partidos políticos que nos nosos diputados estiveron, uns por capacidade ou por incapacidade, outros por omisión e outros por erro expreso. Pero o certo é que as medidas que se tomaron nos últimos anos unilateralmente polo goberno destrozan claramente as perspectivas de cobro das xeracións futuras. Falábamose da perda que vai supoñer polo novo sistema de revalorización do 0,25% como digamos, índice de actualizacións das pensións, que tendo en conta o IPC do ano anterior, que foi de 1,9, xa arrancamos no primeiro ano con a perda de 1,7. Para este ano, que hai unha previsión de crecemento de 2,8 por todos os organismos internacionais e por o propio goberno, pois vamos a acumular nos 2 primeiros anos do novo sistema de revalorización das pensións unha perda de 4%. En 10 anos, a este ritmo, sin ter en conta que collemos unha etapa de alza económica e que, por tanto, os índices de precio de consumo serán superiores, pero xa tomando como base o do ano anterior, vamos a irnos a un 20% en 10 anos de perda de poder adquisitivo. Pero o máis preocupante para min é o sistema o factor de sostibilidade. É dicir, que canto además vai xerar unha competitividade entre as propias xeracións na sociedade que vai ser demoledora, porque este factor de sostenibilidade que entra en vigor no 2019 que moitísima xente non sabe, significa que cando vayas á Seguridade Social a que che calculen a pensión que vas cobrar, vanche dicir, mira, é que a xeración anterior á túa ten unha esperanza de vida maior que a anterior e, polo tanto, ti vas a cobrar menos, vamos a pagar o mesmo, pero en máis anos. Por tanto, é unha rebaixa da pensión francamente considerable, que se calcula nun 30% da pensión. Se acumulas en 10 anos o 20% ou o 4 anual co sistema de revalorización, é un escenario francamente negro para as pensións que nos obriga a sentarnos, a deixar de facer demagoxia, a sentar os partidos políticos, a ver que calquer medida que se tome neste ámbito é multimillonaria e, polo tanto, ten que ser sostible, porque solo, como digo, o déficit da Seguridade Social, que leva 5 anos en déficit, solo nun ano, son 18.000 millóns de euros, e que as cifras son curiosas, dos custes de pensións neste país, 115.000 millóns de euros son as contributivas, e solamente 2.200 son as non contributivas, que eu pensei que era, sabía que lógicamente eran máis as contributivas, pero pensei que as non contributivas eran unha partida moi importante, non? Son 2.200 millóns de euros as non contributivas, solamente. E que, ademais, entre líneas, un colectivo tan importante como son os viúvos e as viúvas, pois,
teñen un impacto un colectivo de 600.000 persoas, se lles conxelan as pensións hasta o punto de que o cálculo para a súa pensión baixa da 58% a 53% base regulador, un 6% de golpe acumulado ademais ao sistema de revalorización do 0,25 e ademais acumulándolle tamén a partir do ano 2019 o índice de sostibilidade. Por tanto, as previsións son francamente negras se non se toman medidas adecuadas. É certo que hai que, como digo, aumentar os ingresos da Seguridade Social. Hai que vixiar a parte do gasto tamén. Se calcula que hai un 20% de fraude en Seguridade Social. Un 20% de fraude en Seguridade Social. É certo, todos o sabemos, a cantidad de pensións de discapacidade permanente que foron otorgadas, sobre todo en certas provincias, ao longo dos anos, a xente que non tiña esa incapacidade. E siguen cobrando esa incapacidade e non hai ningún tipo de revisión desa incapacidade. E, en cambio, nos enfrontamos cada vez máis a xente que realmente está fastidiada, a xente que lle costa moitísimo traballar e que se está denegando a incapacidade. Esa é unha realidade que todo o mundo coñece a día de hoxe nesta sociedade. E, por tanto, non hai que falar solamente dos ingresos, que tamén hai que falar da partida de gastos. Hai que reducir gastos. Sabedes canto costa o sistema de seguridade social en canto a persoal? É dicir, a seguridade social en España, os custes de persoal da seguridade social son 4.000 millóns de euros. 4.000 millóns de euros. O doble do que destina o Estado a pagar as pensións non contributivas. 4.000 millóns de euros. Prácticamente o presuposto do Ministerio de Fomento. Só para gastos de persoal do propio Ministerio, de organización e funcionamento interno do Ministerio que se dedica a pagar as pensións neste país. E, por tanto, hai moito que falar en todos os sentidos. E, probablemente, moitas reflexións non lle gustarán a moita xente. Aquel que está cobrando indebidamente unha pensión non estará de acordo con esta reflexión, pero aquel que está incapacitado e que en cambio lle obrigan a ir a traballar seguramente que este de acordo. Aquel que está asentado no sistema na relación de postos de traballo de seguridade social e que vexa que se dedican 4.000 millóns de euros, o doble que a pensións non contributivas, non estará de acordo, pero o resto da ciudadanía creo que como mínimo exixirá que se poñan os números en río da mesa para tomar decisións e facer axustes. Nun país que paga ao ano de débeda pública, unha débeda de 1 billón de euros, paga 37.000 millóns de intereses e que seguimos endebedándonos, salvo os concellos, todo o mundo. Comunidades autónomas, Estado, cada vez máis endebedada e cada vez máis réditos hai que pagar cada ano e menos cartos hai para dedicar ás pensións públicas. 37.000 millóns de euros ao ano en débeda pública. E, por tanto, creo que hai que facer unha revisión importante do sistema, pero en calquer caso non se pode facer pola porta de atrás unilateralmente, sino que hai que chamar a porta de responsabilidade de todos os partidos. Tamén do meu, por suposto, que ademais ten unha participación no bon e no malo do sistema de pensións neste país moi importante. Procedemos á votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Outra moción, neste caso Benegá, moción para promover a disponibilidade de parcelas industriais. Bueno, é unha moción que xa a trouxemos a pleno fai 2 meses, no pleno anterior. Solicitouse-nos que a retiráramos co compromiso de facer unha serie de xestións. A día de hoxe, pois tampouco tivemos nada de información sobre o tema, salvo que se falou outro día que volvimos a registrar a moción, como tiñamos quedado, non? Se non había avances, nos volveríamos a registrar a moción, e iso é o que estamos a facer. Nosotros solicitamos a retirada da moción en función dunhas xestións que efectivamente se quedaron en facer, que non fixemos por completo, fixemos lógicamente avances importantes, pero que no día de hoxe, precisamente hoxe mércores, temos unha reunión cos digamos que afectados ou usuarios dese polígono e, por tanto, solicitamos a retirada da moción e esperamos darvos información esta mesma semana ao respecto. Bueno, nós estamos novamente dispostos á retirada, pero o que si queremos é o compromiso de que o venres entonces teñamos unha xuntanza, unha comisión, no que querades, onde se nos traslade esa información, e en caso de que a información que se nos traslade sexa o que nos aspiramos coa presentación desta moción, que é a disponibilidade de chan industrial nun curto
espacio de tempo, casi con inmediatez, pois colme esas aspiracións, como digo, pues, estaríamos dispostos. Si a información do venres pois non cumpre esas aspiracións, nos volveríamos a resistir a moción outra vez. Moi ben, moitas gracias. Seguinte moción, moción sobre a reordenación do sistema viario do núcleo das Pontes, tamén do BNG. Ben, pois levamos falado deste tema xa en varios plenos tamén, fixemos tamén algún outro tipo de información. En varios plenos levábamos reclamado que o goberno municipal pois, implicara en o tema do novo acceso. Bueno, agora que estamos xa no resultado do que ocorreu no tempo, o resultado é hai un corte do acceso tradicional que tiñamos na estrada diante da térmica, que aínda que as señais nos poñan provisional, todos somos xa conscientes de que provisional non ten nada, é un curte definitivo. Eso sí que nos gustaría que quedara de manifesto, porque bueno, solo faltaría ahora que nos quixeran engañar poniendo aquí o de corte provisional, non? Vale. É tan definitivo o curte que, como sabedes, pois Endesa e a Xunta, concretamente a Axencia Galega de Infraestructuras e a Consellería de Facenda, chegaron a acordos donde prácticamente o único que se regula é o tempo no cal Endesa se vai poder a facer xa ca titularidade desa estrada, non? Inicialmente o que se lle fai é pasar a ser un camiño de servicio, mentras se realizan os trámites para a posible desafectación e que Endesa se faiga ca titularidade desa estrada, non? Iso é o único que hai, evidente, xunto con a opción tamén de que Endesa o único que faiga seña redactar o proxecto, algo curioso tamén, e poñer cartos ata un total de 3.900.000 e pico euros como máximo, porque despois se irán pasando certificacións e se non se chega a esos cartos, Endesa vai a forrar, non? Co cal, nos entendemos que Endesa sale beneficiada en este trámite, a Xunta apoia a Endesa en este trámite e a perxuicio evidente é para o Concello das Pontes, non? E para os veciños e veciñas. Entón, nós o que vimos a reclamar con esta moción é facultar ao alcalde para que, se aproba esta moción, se demande de Endesa a máxima celeridade na redacción do proxecto. É obriga de Endesa a redactar ese proxecto. Mentras non se teña proxecto, non se pode executar, evidentemente, non? Entonces, o que pedimos no primeiro punto é que se lle demande, se lle exixe a Endesa esa máxima celeridade e urxencia na redacción do proxecto. E, por outro lado, unha vez que teña o proxecto redactado e entregado na Consellería, a Axencia Galega de Infraestructuras, é quen é a encargada da súa tramitación. E a súa tramitación leva para ello, primeiro, a aprobar o documento técnico, que leva un trámite, un tempo. Unha vez que o teña aprobado, terán que facer tamén o trámite da expropiación de terreos, na súa maior parte de Endesa, que xa están tamén regulados para a súa cesión. E, por último, a parte máis importante, que sería licitar e adxudicar e executar o proxecto, non? Que aí xa, polas previsións que aparecían nos orzamentos da Xunta, iríamos máis aló do 2020. Máis aló do 2020, non? É dicir, nin é provisional, nin nada que se lle pareza. É un corte definitivo e, por enriba, o acceso, en principio, nas previsións que teñen, é máis aló do 2020, non? Pedirlle tamén, por outro lado, que xa que hai un aforro económico importante no relativo ás licencias municipais, se executara Endesa, tería que pedir licencia ao Concello. Bueno, sí, digo, tería que pedir, aí non habría escaqueo xa, imagino que o Concello xa aprende dos erros e ahora xa anda ao loro desas obras, non? Logo debería de pedir esa licencia e, evidentemente, pagar as tasas e impostos pertinentes, un 2,8% de ICIO, cando menos, non? Sería o que debería andar. Como eso non se vai a producir porque que non vai a executar é a Consellería e non llevamos a poder solicitar ese pago, o que pedimos é que ese importe, xunto coas baixas que se poidan producir na adxudicación do proxecto, se comprometan tamén para melloras no acceso, melloras que se deben de chegar a acordo, consensuar co Concello, non? E, por último, pois, demandar tamén, que nos parece lóxico, unha reunión urxente cunha comisión de seguimento creada para coordinar as obras que está executando Endesa coa Consellería, pero onde o Concello, hasta onde nos chegamos, non está incluído. Entonces, cando menos pedirlle
que veñan facer esa reunión de seguimento aquí ás Pontes e que nos permitan asistir a todos os grupos políticos con representación en este pleno. Vamos a ratificar primeiro a urxencia. Votos a favor? Sí. María? Ou Manuel? María? Sí, coincidimos na posición que acaba de facer o representante do BNG. Incidir, deixar claro que a Xunta se encargue desta estrada, da realización das obras, é simplemente unha trampa para que Endesa non pague as licencias, porque así o recolle a Lei de Estradas de Galicia, que di que efectivamente as estradas promovidas pola Administración Autonómica non pagan licencia. Tamén di, noutro artigo, que cando se faigan estradas, as entidades locais deben adaptar o planeamento urbanístico ao contido do proxecto. Estades, unha pregunta que vos facemos, estades ou se tedes previsto modificar o planeamento urbanístico ou como afectaría as normas, é unha pregunta que vos facemos. Polo demais, nada, coincidir en que o peche da estrada é un peche definitivo. Según a propia Xunta, as obras non rematan ata o 2020, polo tanto, o de provisional non o vemos. Sí, bueno, pola nosa parte anunciar que vamos a votar a favor tamén da moción. Hai cousas que de todos os diferentes puntos nos parecen os máis lóxicos, sobre todo no tema da celeridade e a axilidade, pois sabemos o que non estamos falando aquí, e outros que nos parecen máis inviables, pero bueno, non temos inconveniente en apoiarlos. O que ocurre que tamén me gustaría enmarcar a situación e porque o peche, porque o cambio de carretera e porque un novo acceso, porque parece que estamos falando en abstracto, diga aquí se me cambia un acceso porque sí, sin importar que o que hai detrás. Cando, digamos, Di María, que resulta que Endesa e a Xunta están facendo unha trampa. Non se están facendo unha trampa, o que están facendo é posibilitar a transformación da central. Non sei se iso é importante bastante, ou ten a importancia suficiente, porque parece que nos olvidamos deso. Parece que nos olvidamos do fundamental, que é o cambio de acceso para posibilitar a transformación da central, a directiva de emisións industriais que marca Europa e que permite prolongar a vida útil da central e, polo tanto, garantizar o futuro concello a curto e medio plazo durante 20 anos máis. Non sei se iso é suficientemente importante. Hai que marcalo nesa situación. Por lo tanto, non é unha trampa, é unha necesidade. Se tuvera que facer ese cambio de concello, non chegábamos a junio de 2020 e, por lo tanto, a central tiña que estar pechada. Por lo tanto, falemos claro e marquemos as cousas e o porqué das cousas. Non é unha trampa, é que ese convenio ou esa asunción da modificación da AC861 para posibilitar que seña unha vía de servicio, posibilitar facer as obras, é porque é a única maneira de chegar a tempo a junio de 2020, porque sabemos que se en junio de 2020 non están as obras complementarias da central de adaptación nos procesos de sulfuración e desnitrificación, pois teria que pechar, e iso imagínome que todos os que estamos aquí sentados sabemos que sería unha catástrofe, e senón pois podemos falar cos veciños de Andorra Teruel ou cos de Anllares ou cos de Cubillos, a ver cal é a súa situación en comparación coa nosa. Por lo tanto, deixar perfectamente claro que o cambio na estrada, o cambio no acceso é necesario para a transformación da central a DEI. Sabemos que os tempos son, digamos, o período no que hai que ejecutar esta operación. Temos un término que é junio de 2020. En junio de 2020, se non están transformados os grupos, hai que apagar a central e deixalas en funcionar. E, polo tanto, se para ejecutar esa obra é necesario transformar en vial de servicio o acceso clásico que temos ás Pontes, pois, non sei, para o equipo de goberno é unha operación que, estamos dispostos a aprobar e a favorecer e a facilitar de todas as maneiras posibles, porque entendemos que é unha maneira de garantir pois un futuro a curto a medio plazo para o Concello das Pontes que non sería suicida entorpecer. Outra vez, se isto se pudiera planificar con máis tempo de antelación e facelo de outra maneira, pois evidentemente nos gustaría a todos. Quero recordar aquí tamén que xa hai un ano Manolo Escobrido trouxo aquí unha moción que aprobamos
cos votos favorables de todos os grupos e a abstención de xuntos, no que falábamos do que está pasando ahora, é dicir, decidimos aprobar no pleno de marzo e acordamos todos, coa excepción de xuntos, aprobar como variante unha vía de acceso ao núcleo urbano que dende hace 101 mediante o Glorieta discorra pola parte superior do ciclo combinado de Endesa ata enlazar con Rúa Areosa. Nese punto, mediante outra Glorieta, produciría unha bifurcación. Daquela Manolo xa tiña máis información do que realmente iba a ser a variante, prácticamente nos describe aquí, e foi a que asumimos todos. Garantir a menor acción posible ao Río Eume e a súa contorna, garantir que Endesa asegure o seu disfrute do Río Eume, garantir que Endesa cometa a construcción de espazos destinados a pagamentos disuasorios na contorna da Rúa Alcalde Vilalba e Pajón, polo que vimos no proxecto posto a exposición pública, tiveron en conta tamén. Garantir que a Xunta de Galicia e as súas consellerías sean involucradas procedan coa maior celeridade posible as tramitacións necesarias para levar a cabo a variante, por lo tanto, seguimos todos de acordo. E esta foi aprobada con 11 votos favorables do PSOE, do BNG e un grupo mixto das abstencións. Por lo tanto, hai un ano xa sabíamos o que iba a pasar. A tramitación leva unha serie de procedimentos administrativos, de exposicións públicos, que por moito que o faiga a Xunta, e iso sí, acelere a tramitación, non se poden obviar. Por lo tanto, unha vez enmarcado por que se fai este cambio, sabemos que é definitivo, ojalá se puidera facer primeiro a variante e despois o corte, pero é obvio que se en junio de 2020 ten que estar transformada a central é inviable. Entonces, si estamos de acordo en apoiar a moción, porque do que se trata é de urxir a licitar, a sacar canto antes o proxecto constructivo, licitalo e acometer a obra. Tamén é certo que hai un compromiso, neste caso da AXI, de unha vez iniciadas as obras, pois poñer en uso, en servicio, o primeiro tramo entre as dúas rotondas, entre a variante Ortigueira e a rotonda que falaba a moción que presentou Manolo, na parte superior do ciclo combinado, que bifurcaría o tráfico hacia, digamos, o reo do Muiño e outra parte hacia a Rúa Irmás Toxeiro. Iso, na primeira parte do proceso constructivo se vai facer e iso costará uns 5 meses. Por lo tanto, a variante, ainda que a parte máis complicada, que seña que vai por detrás do Cantábrico e vai que pilotar, evidentemente, seña a parte complicada da obra, a primeira parte, o compromiso que nos trasladou a Xencia Galega de Infraestructuras é que iso, nos 5 primeiros meses de execución quedaría aberto. Evidentemente, a todos nos gustaría que esa variante se puxera en servicio antes de proceder o corte da entrada clásica ao centro urbano, pero todos sabemos o que nos estamos chegando aquí, que é a transformación da central. Non hai maneira de facelo non cortar a entrada clásica ao pueblo e acometer a transformación da central e chegar a junio de 2020. Por lo tanto, sabendo eso, o que queremos é, por eso concordamos coa moción, que acometa a variante canto antes, que se abra o primeiro tramo, que se empece por ele e que se abra canto antes, e que a partir de aí, pois, digamos, a obra se licite, se ejecute no tempo máis rápido posible. Pero tendo todos claro que esta obra non é un capricho nin de Endesa, nin da Xunta, nin de nai, sino que se enmarca no que é unha boa noticia, no que debe ser unha boa noticia para o Concello das Pontes, que é a transformación da central para adaptar as súas emisións á ADI. A ver, a moción, o título que ten é Reordenación do sistema viario do núcleo das Pontes. Punto. Non nos vamos a ver aquí a decir cal é o contexto, ni moito menos. As obras están en marcha da transformación. Vale. Diz que fai un ano que aprobamos aquí unha moción, pero que fai máis dun ano que xa se levaba insistindo aquí co tema do novo acceso, o tema da reordenación, como lle chama a Xunta, non? Que había que implicarse, que había que ter alternativas, que había que ter propostas, e o que se trasladou sempre por parte do grupo municipal é que non se, de goberno, é que non se podía facer nada porque non había nada, non. Bueno, fai un ano aprobamos unha moción. Que fixeches con esa moción? Porque hasta onde nos chegamos as mocións que se aproban aquí, despois é responsabilidade do grupo de goberno leválas adiante. Non vai a ser responsabilidade da oposición, non? Entonces, se fai un ano se aprobou eso, que hai deso desde fai un ano? Porque hasta onde nos chegamos, se eso foi en marzo, en abril, asignaron o convenio a Xunta e Endesa. E o Concello non aparece por ningún lado.
É certo que administrativamente non ten por que aparecer, porque é unha figura supramunicipal, con todo eso que ti comentas. Ora, unha cousa é o administrativo e outra cousa é o que debe de ocurrir. Nadie está dicindo que non se faiga a transformación da central, ou polo menos nós non estamos dicindo, vale? Ora, o que estamos dicindo é que as cousas se poden facer de outra maneira. A mesma celeridade que se dá para intentar que Endesa se faiga ca propiedade dese terreo, que dá igual que a teña ou non, porque a obra está en marcha, e iso figura no convenio, os plazos nos cales Endesa vai a ser titular dese vial, non? Eso sí que está no convenio. Pois, da mesma maneira se poderían complementar tamén e contemplar tamén os plazos de execución tamén, non? Pero está o proxecto feito? Esa é a primeira pregunta, porque a min váleme de pouco que a Axencia Galega de Infraestructura saque unha nota de prensa dicindo que van a intentar acelerar os trámites para poñer en marcha o tramo que hai entre dúas rotondas, cando todavía non está nin redactado o proxecto. Que nos axiliza eso? Que nos axiliza? Tense que redactar o proxecto, teno que aprobar a Consellería, hai que expropiar, hai que sacar a adxudicación, os trámites son longos aí tamén. E non sabemos nada tampouco dos trámites que vai facer a Xunta. Cal é o procedimento que vai a seguir? Vai a seguir un procedimento de urxencia ou vai non facer con calma? Non? Tampouco sabemos. En este punto da moción figura un último punto clarito tamén, facultar ao alcalde para o cumprimento da moción, non? Entonces, a ver, xa nos pasou ca moción das obras de Endesa, que acudimos a unha comisión e se nos dixo que o que se falaba aquí nos plenos non valía para nada, non? Que había que facer unha denuncia por escrito, non? Presentala no Departamento de Obras para que eso se puidera facer algo. E aínda aí, a ver o que se podía facer, non? Bueno, se as mocións valen para algo, pois que sirvan para algo que se faigan. Ora, que encima me venes dicindo que fai un ano que xa aprobamos unha moción, joder, pois fai un ano que pudemos ter algo feito e non está feito. E estamos na mesma situación que fai un ano. Canto tempo leva Endesa redactando o proxecto? Canto tempo? Mais dun ano. Mais dun ano. Entendo que non é un prazo razonable se de verdade se quere dar urxencia para acometer esos proxectos. Entendo, non sei o que entendedes vos por eso. Non creo que lle leve máis dun ano, non creo que debería levar máis dun ano. Se hai interés en facelo, pero claro, Endesa a súa parte ten a cuberta, encima forrando cartos, a Xunta, pois xa ve onte Feijóo por aquí, a velo, xa se enterou do que había aquí, e o Concello, pois vale, moi ben, Endesa estáse adaptando, perfecto, moi ben, era o que todos queríamos, ou polo menos esta parte quería. Ora, as cousas fanse de outra maneira, non podemos decir que teñamos un desvío provisional cando é definitivo, e non podemos decir que non sabemos aínda hoxe cando vai entrar en funcionamento. As mocións non sirven para nada, si sirven. Acabo de decir, acabo de leer os acordos que adoptamos aquí, e vos sabedes que no proxecto publicado exactamente o que pon aquí aparece o aparcamento disusorio, aparecen as zonas, as sendas peatonais ciclistas co uso do río Eume, quero dicir, o que aprobamos aquí e que se lle trasladou tanto a Endesa como a Xunta, evidentemente, da moción, se contemplaron polo menos no proxecto no básico. Ahora, evidentemente, falta o proxecto constructivo. As referencias que temos é que está a punto de sair. Vale? Que depende, que ten que facer a lei do Ayuntamiento? Facilitar todo o posible e máis. Ti dis que non é importante a modificación que se fixo da cualificación da estrada, pero que se non se fixera esa cualificación, o Ayuntamiento jamás podía dar licencia para a desulfuración. Mira se era importante. Mira se é importante, porque parece que os trámites administrativos están aí para entorpecer, para dar que falar, para debatir, e para que se vayan publicando as cousas, a xente pode presentar as súas delegacións, pero que esos trámites administrativos, que xa sei que son aburridos, que son lentos, que hai que cumplilos, que son impepinables, e que parece que vai transcurrindo o tempo e os meses e non pasa nada, son pratos administrativos absolutamente legais que hai que cumplir, e nin a Xunta os pode incumplir, co cal, eso é o que retrasa as cousas, neste caso. Ahora, que me digas que a recualificación urbanística que se fixo por parte da Axencia Galega de Infraestructuras con respecto á antigua entrada da C861 non vale de nada, pois vale de tanto que se non a fixera o Ayuntamiento non podía dar licencia para a desulfuración. Non podía, porque tería que o Ayuntamiento podía adoptar outra posición, que era facer unha modificación puntual de normas. Pero como
xa temos unha certa experiencia aquí, sabemos o que se tardan facer as modificacións puntuais de normas neste Concello, non sei nos máis. Neste leva uns anos, e estamos falando de que en junio de 2020 ten que estar a obra feita e funcionando. Por lo tanto, non é un capricho que Endesa chega a un acordo coa Xunta para agilizar e para facer as cousas desta maneira. Decía María que é unha trampa, non sei se é unha trampa ou non, pero eu entendo que se hai outra posición que se me diga, pero se non se fixera así, dificilmente se iba a poder levar a cabo a transformación de central, que diste, non vamos a falar de eso, pero que neste caso é que é para eso, porque además é que o pon o acordo no que se somete a trámite de información pública o proxecto de traxado de ordenación do sistema viario do núcleo das Pontes, que é o que dis tú, o sea, o título da vosa moción é moción sobre a ordenación do sistema viario do núcleo das Pontes, que o que convenian desa coa Xunta, e que é para eso, e que non se oculta en ningún caso, pon para el cumplimiento por parte de la Central Térmica de la Directiva 2010/75 Unión Europea sobre emisiones industriales. E que non hai que obviar que o novo acceso e a recualificación urbanística da C861 vía de servicio se fai porque é a única maneira de poder transformar a central. Entonces, non podemos obviar eso porque esa é a clave do asunto. E volvamos ao tema. Non sei se se poden facer as cousas de outra maneira. Eu o que teño claro é que estou de acordo en instar a AXI, instar a Consellería de Facenda a que tramiten canto antes o proxecto, que presenten o proxecto e que o liciten. Neso estamos todos e por eso apoiamos a moción. Estamos de acordo. Pero non olvidemos, e estou absolutamente seguro que nin a Xunta, nin Endesa, nin por suposto o Concello, estamos por retrasar o que se pode facer con máis axilidade. E, sobre todo, non perdendo no horizonte, no punto de vista que temos que chegar a junio de 2020. A partir de aí, pois evidentemente o Concello fará todas as gestións que teña que facer para que se agilice, para que se abra o primeiro tramo canto antes, todo isto. E, sobre todo, non me digas que para que son as mocións, porque as mocións se lle deu traslado que se lle tiña que dar, e, sobre todo, o que pedimos, ou o que aprobamos aquí, aparece no proxecto básico, por lo tanto, de algo sí que vale o que falamos aquí ou o que aprobamos aquí. A ver, eu digo o que trasladachedes vos nunha comisión, que as mocións non valen para nada. Segundo, acabas de ler parte da moción. Acabas de decir que incluía o das rotondas, o dos aparcamentos disuasorios, pero tamén había unha parte que falaba de celeridade e urxencia na tramitación. E iso non está incluído en ningún lado. En ningún lado, porque acabas de decir, ti, ahora mesmo, que tedes constancia de que o proxecto está a punto de sair. Logo, non hai proxecto. E aínda queda moito trámite que facer, e son trámites administrativos, como ti dis, que son tediosos e que van a levar moito tempo. Logo, eso do 2020 xa non temos nin tan claro. O 2020 será a data para que Endesa empece a funcionar ca adaptación. Pero, desde logo, para que teñamos o novo acceso, xa teño as miñas dúbidas. Se a cousa vai, como diste de tempos, moi difícil. En calquera caso, tamén nos alegra moito escoitarte, non? Decir que sería a única forma de poderlle dar licencias a Endesa, non? O cal, bueno, andamos detrás das licencias de Endesa, eso xa é tamén importante, non? Bueno, Endesa podría facer obras sin licencia porque non sería a primeira vez tamén, non? Home, estas son un pouco máis escandalosas, as outras tampouco eran tan pequenas, tampouco eran tan pequenas e fixéronse sin ningún trámite administrativo, non? Bueno, non che vou entrar nese tema, veremos despois un outro momento se é verdad porque que levades tanto tempo repetindo, se tiña razón ou non, ou que seguides dándolle pábulo nosotros se exige licencia a todo aquel que yo hai que exigir, e o seguiremos exigindo, e, digamos, como se suele decir, a mentira ten as patas moi cortas, e que, bueno, pues xa veremos. O que teño claro é que nosotros vamos a apoiar esta moción porque estamos pola celeridade, estamos por que se faga todo canto antes, porque se presente o proxecto, e por, desde ese punto de vista, este equipo de goberno colaborará todo o necesario para agilizar e, sobre todo, para conseguir que se transforma a central, cousa que, a diferencia de outros sitios de España, pois aquí se conseguiu. E iso é o que non podemos perder de vista, que isto se fai para que neste pobo a central siga funcionando 20 anos máis. Eso conseguiuse aquí, en outros sitios non. Entonces non sei se, digamos, a pérdida, o feito de sufrir uns inconvenientes uns meses e ter que entrar por outro lado, que se cifran en minutos, que non estamos en Madrid, non hai que dar rodeos de kilómetros, si, digamos, esos inconvenientes compensan
o garantir, xa digo, o futuro a corto e medio plazo de As Pontes coa transformación da central. Eu penso que calquera veciño, calquera que estamos aquí sentados, témolo bastante claro. Facemos a votación. Votos a favor. Unanimidade. Seguinte moción. Moción dos grupos políticos municipais do Partido Popular, BNG, Xuntos e PSOE do Concello das Pontes de García Rodríguez, que presentan conxuntamente moción contra a desigualdade e a discriminación das mulleres. Vou a proceder á lectura. Efectivamente, unha moción consensuada con todos os grupos políticos. Así que os grupos políticos municipais do Partido Popular, BNG, Xuntos e PSDG-PSOE do Concello das Pontes de García Rodríguez presentan conxuntamente a seguinte moción contra a desigualdade e a discriminación das mulleres. A desigualdade e a discriminación das mulleres chega a ser patente na nosa sociedade. As mulleres asumen maioritariamente os permisos e excedencias por cuidado de fillas e fillos, 9 de cada 10, o que limita o seu desenvolvemento profesional e mingua os seus dereitos e prestacións sociais. O artigo 23.2 e o artigo 14 da nosa Carta Magna proíbe a discriminación por razón de sexo. A Lei Orgánica 3/2007 de 22 de marzo protexe o dereito á maternidade e recolle a igualdade efectiva entre homes e mulleres. As administracións públicas deben ser garantes do dereito das mulleres de criar os seus fillos e fillas. Recientemente, unha veciña de As Pontes, profesional do ámbito científico e da investigación, ven de denunciar a situación de desigualdade e discriminación ao ver limitados os seus dereitos por exercer a maternidade ante a convocatoria 2017 de contratos Miguel Servet tipo 2, solicitada polo Sergas dentro do Programa Estatal de Incorporación da Acción Estratégica en Saúde no marco do Plan Estatal de Investigación Científica e Técnica e de Innovación, no que, a pesares de ser admitida na convocatoria, o feito de ser nai e acollerse á baixa por maternidade fixo que perdera competitividade no seu posto de científica de investigación. Segundo o informe do Consello do Poder Xudicial do ano 2017, Galicia é a segunda comunidade autónoma que máis denuncias acumula por vulneración da conciliación familiar, no que o 83% das denuncias presentadas son interpostas por mulleres. Por todo isto, instamos a Xunta de Galicia a levar a cabo un estudio de avaliación da Lei Galega de Igualdade, con máis de 14 anos de vixencia, así como a levar a cabo a revisión dos protocolos de actuación naquelas situacións de acoso laboral ou discriminación das mulleres. E segundo, instamos ao Ministerio de Sanidade, Servicios Sociais e Igualdade a poñer en marcha os mecanismos necesarios que garantan o acceso, a promoción e a permanencia en iguais condicións de oportunidades para todas as mulleres que decidan libremente exercer o seu dereito a ser nais, sin que as baixas por maternidade supoñan unha perda de competitividade no mercado laboral nin unha eiva no seu desenrolo profesional. Ratificamos a ausencia. Votos a favor. Votamos a moción. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos a rogos e preguntas. Hai varias presentadas. A primeira, presentada por Silvia Pardo, María Chao e Manuel Escobrido Calvo. Sobre cal é o estado actual da estabilidade e seguridade da rotopala comprada en Endesa, que actuacións ten previsto implantar o Concello para garantir a seguridade das persoas no uso que teña planificado, cando se implantarán e cal será o seu importe. Contesto eu a esa pregunta. Vamos a ver, a rotopala que se comprou quedará no sitio no que se atopa actualmente. Non haberá traslado da mesma e quedará aí instalada como símbolo da historia do patrimonio industrial de As Pontes e como unha mostra física dun período moi importante da memoria do noso pobo. Actualmente non hai planificado para ela ningún uso máis que o meramente expositivo ao aire libre, exactamente no lugar no que se atopa actualmente. E, polo tanto, a zona nun futuro efectivamente será visitable, pero non así o acceso á rotopala.
Polo tanto, o Concello que ten pensado é habilitar un perímetro de seguridade e procederase á retirada de algúns elementos da máquina que poidan supoñer un risco de desprendemento se así é considerado por parte dos técnicos. O importe, lóxicamente, vai a ser, saberase cando se presuposten eses traballos de acondicionamento do perímetro de seguridade e dos custes que pode supoñer o feito de, no suposto de que efectivamente haxa que retirar algúns elementos, pois se é así, pois se saberá tamén o coste que pode supoñer, no suposto, como digo, de que haxa elementos susceptibles de desprendamento e que exista ese risco e, polo tanto, que deben de ser retirados. Respecto da estabilidade da máquina, polo que podemos comprobar, de momento non está comprometida, pero sí é posible que se deban de facer mellores respecto do seu asentamento para evitar que co paso do tempo se poida producir algún movimento no terreo, pois debido ás condicións climatolóxicas e ambientais que poidan ir ablandando o terreo ao longo do paso dos anos. Polo tanto, sí que é algo que está previsto, de momento non ten esa necesidade, pero sí que unha vez que vayamos a levar a cabo o acondicionamento da zona para que quede definitivamente en estado expositivo, pois haberá que mellorar ese plano de apoio e, polo tanto, haberá que facer probablemente algún traballo en canto ao drenado do suelo, unha base de drenado para evitar o estancamento de augas e, polo tanto, que vayan producindo un deterioro na estabilidade do chan. Sobre este tema, ¿no? Sí. ¿Sí o no? Sí, vamos. Sí, no. A ver, sobre este tema, entonces. A ver, o que entendemos é que non hai ningún informe feito, non? Só que estades falando de que o uso será expositivo, que daquela se mirará a ver como se hai que acordanar, asentar o chan e demais, non? Pero non podemos esquecer que é unha máquina que leva máis de 10 anos sin ningún tipo de mantemento e conservación, non? Porque o seu destino previsible era achatarrala, non? Por lo tanto, non hai ningún tipo de mantemento e conservación desde fai cando menos 10 anos, non? A situación da máquina, imagino que sin ese mantemento que se facía habitualmente, creo recordar, en períodos semanais ou incluso de cada 15 días, despois de 10 anos, cando menos habría que comprobalo, non? E a pregunta que facíamos, entre outras, era se había algún informe que reflexe cal é a estabilidade e a situación. Claro, decides que igual tedes que eliminar algún elemento, non? A que se refire esa eliminación de elementos? Quenes son os técnicos que van a facer o informe? Non sei se podrías concretar un pouco máis eso. Eu contestei exactamente a vosa pregunta, Kiko, de cal é a previsión que temos, en que vai a consistir o uso da máquina, contestei a pregunta, non che podo contestar a nada máis. O coste de todos eses traballos, como digo, pois saberase no momento en que haxa un presuposto e se concreten exactamente cales son os traballos que hai que levar a cabo e, como digo, eu non son técnica, pero si é previsible que hai algún elemento que poidan considerar os técnicos que revisen que poida ser susceptible de desprendemento co paso dos anos e, polo tanto, para evitar algún risco, inda que haxe esa zona de perímetro que, eso sí, se levará a cabo, pois ao mellor hai que efectivamente retirar algún deses elementos. Repito, respecto da estabilidade da máquina, entendemos que é boa, e non corre ningún risco de momento, pero tamén é certo que co paso dos anos é probable que haxa que mellorar ese plano de asentamento, porque é unha zona que é terra, que foi unha zona de recheo e, polo tanto, soporta un peso considerable e que está sometido e vai estar sometido ao longo dos vindeiros anos
e de moitos anos, espero, pois a climatoloxía e todo o que teña que ver con fenómenos meteorolóxicos, e polo tanto é posible que o estancamento de auga poida producir pois algún movimento no terreo e que polo tanto haxa que proceder, non sei se agora ou dentro de 10 anos ou dentro de 20 anos, pero que é probable que haxa que proceder a estabilizar ese plano de asentamento. En previsión deso, pois o que pretendemos facer é previo estudio técnico do terreo e xeológico tamén para saber exactamente as condiciones do terreo, pois mellorar ese drenaje para evitar que se poida producir esa desestabilización pois nun prazo inferior de tempos. Tratar de mellorar as condicións para que permanezca estable a máquina. Do que estou oindo entonces deduzo, eu estou equivocado, deduzo que con a información de plenos pasados e o que acabas de decir, que o Concello das Pontes gastou máis de 300.000 euros nese elemento maquinaria, que ademais se justificou aquí que se pagara un informe para a adquisición. Entón, se paga iso para a adquisición sin saber o estado da máquina, sin saber cales son os mantenimentos que se ten que ter no futuro, sin saber cal é a súa posta en funcionamento, inda que o funcionamento só sexa expositivo, sin saber se a ubicación onde está idóneo cumprirá as condicións para manter por lo menos con unhas condicións mínimas de seguridade ese evento. O sea, este Concello fixo esa adquisición sen ter feito ningún tipo de avaliación, ningún tipo de valoración de todo o que conleva a operación, independentemente de que se encargase un estudio técnico que xa, como dixo Toñito no outro pleno, valorou o aceiro, nada máis. O sea, fixemos esa adquisición sin ter en conta todas esas variables. Vamos a ver, Manolo, o Concello das Pontes o que fixo foi ante unha idea clara e concreta de que non podíamos permitir que un símbolo como o que é as propias rotopalas que había pois que desapareceran sin deixar rastro en As Pontes, non? Entendíamos que forma parte da nosa memoria, forma parte dun período moi importante da historia das Pontes e que tiñan que dar como símbolo dese pasado mineiro e como símbolo desa historia do que é o noso pobo. Endesa, como sabedes, xa vos expliquei no anterior pleno, además me consta que sodes perfectamente coñecedores desa situación, Endesa tiña vendidas esas rotopalas, todas. E tiña as vendidas para achatarramento, para facer a voladura delas e vender, obter un beneficio por esas rotopalas. Ante a falta de disponibilidade por parte de Endesa para donar esa máquina ao Concello das Pontes ou de facer ningún tipo de gesto respecto de que quedara efectivamente unha desas rotopalas como símbolo do noso pasado mineiro, pois, lóxicamente, o Concello non podía permitir que foran todas voladas e que non quedara ninguna. E o que se fixo foi unha tasación desa máquina para saber o custo xusto e real que podía ter para o Concello ter que mercala. E temos efectivamente esa tasación dos 300.000 euros, non recordo a cantidade exacta, pero é a cantidad que se vai a dispoñer para Endesa. Procurando que non supoña unha retirada de cartos ás arcas municipais, senón que se faiga a través do pago de licencias de Endesa e que eso non supoña pois ter que dispoñer dunhos cartos directamente dos fondos do Concello.
E pouco máis que añadir, creemos que non era só unha intención por parte deste grupo de goberno, sino que era unha petición tamén por parte de algúns grupos, de algunha asociación, e o que fixemos tamén foi informarnos de se había pois algún tipo de precedente en outros países que tuveran este tipo de máquina, e que tuveran este tipo de minería con anterioridade, e, bueno, ver un pouco o exemplo de como se musealizaba eso e tal. E chegamos á conclusión de que efectivamente era viable, que era algo que debíamos de facer, e sobre todo con esa premisa, non? De non permitir que desaparecera un símbolo do que foi o noso pasado mineiro, un símbolo da historia de As Pontes, pois que desaparecera do noso panorama de pueblo, non? E a partir de aí, repito que a exposición, o uso que se lle vai a dar vai a ser a exposición ali, ao aire libre, e que non está previsto, repito, o acceso a ela, lóxicamente por medidas de seguridade, e que o que hai que facer é habilitar un perímetro de seguridade para evitar calquer tipo de incidencia. E todos eses costes, repito, os sabremos cando se faga, porque non é o mismo se se delimita un perímetro de seguridade, se fai unha zona de axardinamento, pois lóxicamente terá un coste. Se sencillamente o que se fai é marcar ese perímetro e vallalo, pois ten un coste distinto. É dicir, será un pouco en base ao proxecto que se estableza para ese perímetro, as condicións que teñan que, serán os técnicos que teñan que decir pois a que distancia terá que estar o perímetro, e ver un pouco como se desenvolve todo iso. Repito que de momento é algo que non se pode facer, en tanto en canto non se faga efectiva a compra, e o informe hai que facer, lóxicamente, un informe xeotécnico, ou ver a posibilidade, si ten Endesa algún informe xeotécnico, que supoño que sí, sobre a estabilidade do suelo, que entendemos que é boa e que forma parte tamén dos estudios que ten que ter feitos Endesa de cando fixo o relleno desa voltamos con isto, é dicir, compramos, non sabemos ben o que compramos, nem sabemos cal vai ser o custo que compramos. A mí me parece moi ben que queramos manter a historia deste pobo, que evidentemente ten unha vinculación grande ca mina, en certa parte incluso con ese tipo de maquinaria, pero o certo é que non fixemos unha compra como faría un suxeito racional, e sobre todo, cando se está falando de carto público, máis racional ainda, non? É dicir, pagamos un informe de tasación que é un informe, teño a miña propia opinión sobre eso, de como se fan as negociacións e os informes de tasación, pero é que ademais, si non facemos ningún tipo de estudio o significado que ten económico, o mantemento desa maquinaria, se ademais me estás a dicir que ainda hai que estudiar xeológicamente o terreno para saber se pode permanecer ali, se non teño estudiado como vou poñer en valor, se me estás dicindo que recurriches a outras cidades mineiras en Europa onde se musealizaron maquinarias, pois o que menos que preguntar cal é o mantemento, parte de unha orientación, en que non queremos facer un estudio que penso que se debería ter feito antes, e sobre todo de como recibimos a máquina, para saber só canto nos vai costar poñela en condicións de que poda ser xa non visitada, que parece que ser que non, sino admirada, digamos. Pero todos esos custos deberíamos todos estudiados. E se vamos aos estudios de outras cidades que fixeron cousas parecidas ou non, pois hai casos de éxito, hai casos de verdadeiro fracaso, pero polo menos nos casos de éxito teríamos tamén aproximacións a toda esa casuística que nos vai vir encima e que estades amosando un nivel de incertidumbre que é bastante preocupante. Porque imagínate só que agora o estudio xeotécnico
poida dicir, que non sei, ou galla que non, pero que poida dicir que unha máquina desas condicións non pode permanecer nese emplazamento. Que facemos? Non sei se non me expliquei ben ou non me entendiche ben. Me refiero a que deberemos de facer nun futuro un informe xeotécnico, inda que entendemos que xa o hai feito por Endesa, no que a estabilidade da máquina agora é boa. Pero probablemente nun futuro, debido precisamente ao que vos explicaba antes das condicións climatolóxicas que poden afectar o suelo e, polo tanto, ao mellor é preceptivo facer un informe xeológico para ver se efectivamente hai algunha variación de estabilidade en canto a máquina debido á dimensión que ten, a sobredimensionada que está esa máquina e o peso que ten que soportar ese terreno, non? Respecto do informe de tasación non entendo porque, pois, sen dúda, ou que tes dúdas sobre o informe de tasación, non sei como fas tú ou outra persoa un informe de tasación. Eu o que teño claro é que nos encargamos a unha empresa especializada e homologada, a unha empresa de tasación homologada, este informe. Que é un informe que se fai sobre unha máquina que era para achatarramento e, polo tanto, se valora como o que é algo que decía Kiko antes, que leva 10 anos sin ter mantemento, e é obvio que leva 10 anos sin ter mantemento porque esa máquina se mantiña mentre estaba traballando. Agora non estaba traballando e, polo tanto, non se lle facía mantemento. Pero é que nós non compramos a máquina tampouco para poñela a traballar. Nos compramos a máquina porque entendíamos que é un símbolo importante da historia do pasado das Pontes e que debe de quedar como un elemento meramente expositivo. Non imos a poñela a traballar e, polo tanto, non hai que facerlle un mantemento de engrasado de, non sei, dos condilós ou dos cables ou de... Seguramente, en algúns haberá que facelo para manter o estado, en outros casos haberá que, ao mellor, facer algún tipo de chorreado, pero non nos vamos a poñer a pintar a máquina. É dicir, porque aquí postos a pensar, pois cada un pode pensar, pois ao mellor hai que pintala de rojo, pois non. Pois ao mellor o que se pretende ou que tal ou que se debe de facer é que sexa un elemento expositivo que reúna as características estéticas lóxicas de un elemento como ese que estaba traballando a intemperie e que estaba traballando nunha mina. Non a vamos a pintar de rojo para poñela máis bonita, nin de amarillo. É dicir, vamos a mantela e ao mellor o que si hai que facer é chorreala para limpiala e para que non quede, pois, non o sei, o descoñezo, pero seguramente pois terá todavía restos na oruga, pois terá restos do seu traslado ou terá terra pegada. Bueno, pois haberá que chorreala e limpiala. Seguramente, canto pode costar eso? Pois haberá que chamar a unha empresa que faga, que se dedique a eso e preguntarlle canto costará eso. Pero de todas formas, a prioridade que tiñamos, que era total e absoluta, era non permitir que esa rotopala fora volada igual que todas as demais, que quedara unha rotopala que se poidera exhibir, que poidera estar exposta públicamente ao aire libre nesa zona, porque era mina como símbolo do noso pasado mineiro. E a partir dai, pois, seguiremos facendo e seguiremos falando. Mira, e cal é a diferencia entre volala e que caia? Porque, bueno, estás falando da estabilidade pensando no chan, nada máis. Nos na pregunta, cando falamos de estabilidade, non falamos exclusivamente da estabilidade do chan, falamos da estabilidade da propia máquina. Ti dis que hai elementos que necesitaban mantemento preventivo cando estaban funcionando, que ahora non. Bueno, eso é moito adiviñar, moito adiviñar. Hai elementos que son básicos para a seguridade da propia máquina, que se algún desos elementos falla, a máquina vense abaixo. E claro, entre volala e vendela para chatarra e tela así, sin facerlle nada, porque Endesa levaba 10 anos sin facer nada, nós vamos a seguir sin facer nada tamén, igual nos atopamos que se nos cae a máquina, que non pase nada, pero se nos cae a máquina, e entonces o custo xa sería maior, porque teríamos que levantala. Decía Manolo que hai experiencias de éxito e de fracaso, e de fracaso tamén, pero de fracaso en máquinas moi parecidas a estas, e as do éxito nunhas situacións moi distintas a como está esta. E nunhas situacións que poñelas como debe de ser, teñen un custo elevado, un custo elevado, aparte de ter unha necesidade de executalas de forma prácticamente inmediata. Non podemos estar no plan que tiña Endesa, porque Endesa tiña unha finalidade para esa distinta da que parece que ten o Concello.
Kiko, repito, eu non son técnica, non sei os elementos que hai que acondicionar. Creo que consideramos que a estabilidade da máquina boa, pero que efectivamente pode haber elementos que sean susceptibles de ser retirados para evitar que caigan. En calquer caso, respecto do custe da máquina, que é algo sobre o que facedes moito fincapé, creo que quedou sobradamente explicado en base a que foi feito e tal, decirche que foi tasada como chatarra, por iso decía Toñín que tasaba o aceiro, basicamente, é que o valor da máquina está garantido porque en calquer caso o retorno dese valor da máquina estaría garantizado, non? Respecto ao precio da chatarra. O sea que ese sería o menor dos problemas. De todas formas, a intención é que sea de exposición, que non sea accesible, polo menos de momento, e facer ese perímetro de seguridade e acondicionar a zona e ver que no futuro pois que non haxa ningún tipo de problema. Cales van a ser os costes de mantemento? Pois non o sei, porque ao mellor hoxe o chorreado creo que sí que se debe de facer para acondicionar a que quede nun estado de limpieza e que evitar pois ao mellor algunha zona que poida ter corrosión ou eso, pois quitala, acondicionar ese perímetro, ver como se fai con zona xardinada ou non, ver como se fai a retirada deses elementos que non se van a poñer en funcionamento e que ao mellor non teñen un valor expositivo ou non son nada referente en canto a estructura nin o que pode supoñer a estructura estética, non? E que poden ocasionar algún problema ante un vento forte ou que no futuro, ou a medida que vayan afectándolles as inclemencias do tempo, pois ao mellor se chega á conclusión de que é preferible retirálos, non? Estou a falar ao mellor de algún cable ou de algunha barandilla que ao mellor o que hai que facer é acondicionala ou retiralos en algúns casos. E a medida que vayamos vendo as necesidades, pois saberemos o importe que pode ter eses gastos de mantemento. En calquer caso, non serán ningún os gastos de mantemento, entendo que anuales, nin perpetuos, pero sí, pois cada X anos, pois haberá que darlle un repaso, por decirlo de algún xeito, son máquinas que levan moitos anos traballando e, lóxicamente, o que facía Endesa era un mantemento, pero un mantemento para manter a actividade de traballo con elas. É dicir, pois, supoño, non o sei, pero por decir, pois, dende o engrasado ata botarlle suministro de gasóleo ou do que levara, non? Pero, por exemplo, hai cables eléctricos que seguramente os retiraremos ou non, pero que non vai a ter suministro eléctrico esa máquina. Polo tanto, son cousas que agora mesmo non se poden prever. O que sí se pode prever é que en todo caso será un mantemento cada X anos, que ao mellor, pois, cada 10 anos, pois ao mellor sí hai que pegarlle pois un repaso de mantemento e ver as cousas que hai que mellorar ou sanear ou cambiar incluso. Bueno, eu quero que estedes tranquilos, a mí tocoume de mirar as pezas das máquinas durante 10 anos. A presión que hai sobre o suelo desa máquina de 3.000 toneladas é o equivalente a un home de 80 kg sobre o suelo. Os cables estaba calculado en orden de marcha, dito polos técnicos da casa, que cada cable aguantaría da máquina en marcha 40 veces de seguridade, e ten 4 cables, non van caer de momento. Se pintamos os cables temos para 40 anos. O único que hai que botarlle grasa onde ten as roldanas, o resto non hai problema ningún. En cuanto ao precio, se miramos que iso é aceiro bon, de calidad, que ainda non se fai agora en España, e o ferro do país está a 0,25 euros o kilo, temos 750.000 euros. A min non sei o resto de compañeros, pero a min, a túa opinión sobre a seguridade e estabilidade da máquina, perfecta, xa está.
Era o único que pretendíamos. Si o asesoramento técnico do Concello é o teu, e ademais ti constanos tamén que tiveche responsabilidade sobre esa máquina, pois nós xa estamos tranquilos. Nós. Vale? En calquer caso, a ver, sobre esta máquina, é dicir, asesoramento hai, dicir, que máis sabe desto, lógicamente, a empresa propietaria, que nos, neste caso, nos vende a máquina, porque o destino da máquina podía ser o de Lignitos de Meirama, donde xa non queda ningún, é dicir, era outra opción que tiñamos, desguazala e punto. É dicir, Meirama, o Concello pideuna, non pudo ser, Fenosa vendía a máquina e o Concello legitimamente decidiu non comprala, non? Por tanto, o asesoramento por parte de Endesa si o hai, e como di Toñito, é verdade, que é unha conclusión que é moi simple, pero é certo, decía antes Monse. Decía Kiko que a diferencia hai entre que caia de golpe a través de dinamita ou que caia pouco a pouco coa corrosión. A diferencia é importante, pero en calquer caso, seña como seña, a día de hoxe, a precio do ferro, pois fixemos un gran negocio, como negocio, que non é, lóxicamente, a intención de respecto a esta máquina. A intención é mantela, non mantela para empregarse, non mantela para que extraiga miles de toneladas de carbón cada ano, sino simplemente, como decía Manolo, de entrada para admirala, non? Que creo que xa é bastante, non? En calquer caso, a intención era evitar que se desapareceran todas e pouco a pouco iremos facendo os deberes que, lóxicamente, quedan moitos por facer neste proxecto. O que podemos aportar é as condicións da máquina é o que é, vai. A ver, Donito, eu digo, si a responsabilidade sobre o tema da adquisición da máquina xa sabemos de quen é. A responsabilidade sobre o tema da seguridade da máquina é túa. Bueno, pois nós xa sabemos, en todo caso, quen é o responsable, punto. Decirle tamén ao alcalde que, claro, vas a Lignitos de Meirama, en Francia, Cap de Cuber, cantas máquinas desas hai en este momento? Alemania, en Ferrópolis, cantas máquinas hai en este momento? E en que condicións están? Sí, pero e en que condicións están? Igual, Tonito, están nas mesmas condicións que tedes vos está aquí? Non, ten apoiado o rodete con correcto, e iso que implica? Que ti sabes o que implica eso? Apoiar... Digo, a alternativa que era deixar que... No, pero que o problema é que nadie está falando dunha alternativa. Claro. O problema é, primeiro, que, según se puxo aquí de manifesto, vos adquirides eso con unha intención, pero con unha intención visceral, sin atender outros criterios, basicamente, emotiva, unha intención emotiva. Moi ben, pois é un criterio, xa está, non? Ahora, o que estamos plantexando é que unha vez que a tedes adquirida, aí hai que facer algo, non se pode estar esperando a ver que facemos, non? E sobre todo vendo experiencias similares, donde en algún sitio acabaron dinamitándoas, e en outros teníanas nunhas condicións de estabilidade que requiren investimentos e requiren actuacións moi importantes, que Toñito pode tamén cuantificar e decir como se facían, non? Logo, se o sabedes, perfecto, xa está. Nos era a pregunta que tiñamos, a incerteza. Se o sabedes, xa está, solucionado. Era o que pretendíamos. Moi ben, seguinte pregunta do BNG. En que ano se contratou a unha empresa para realizar comprobacións e inspeccións no pagamento do ICIO? Cal foi o importe do contrato? Cal foi o importe do ingresado polo Concello na execución do meritado contrato? Das comprobacións e inspeccións realizadas, cantas corresponderon a persoas físicas, cantas a persoas xurídicas, por ámbito de actividade, cantas a Endesa, por que obras e con que resultados? Sí, primeiro facer unha precisión, non sei se queredes información sobre algún caso concreto ou pretendedes a elaboración dun informe indiscriminado. Digo porque é obvio que elaborar esta información requiere dedicar pois a xente dos diferentes departamentos a elaborar a información tal como a pretendedes, e iso xa vos digo que é inviable porque, bueno, bastante teñe os funcionarios co seu traballo día a día como para encima dedicar unha parte do traballo a facer informes estadísticas. Ojalá tuéramos un departamento para a elaboración deste tipo de informes, pero a día de hoxe é inviable. Entonces, bueno, sei que contratamos unha empresa entre o ano 14 e 15, fixo 3 oleadas de inspeccións e se fixeron nesas 3 oleadas de inspección, pois houve algunhas que foron positivas e outras que quedaron en nada.
toda esta información está arquivada. Se a queredes ver con carácter indiscriminado, pois nada, pois poñemos a disposición os acetas e os mirades, e se queres saber algo concreto, pois si polo podemos mirar. Si nos das acceso a esa información tamén nos vale. Pois, pero temos acceso, é dicir, nos... Sí, localizada no arquivo, estamos neso, en base aos 3 pagos que se fixeron a empresa, iban con unhas oleadas de, digamos, de inspeccións. Eso ten que estar arquivado seguro, porque ainda non pasou demasiado tempo, con cale coller os acetas correspondentes, poñerlos a disposición e se vos vale así perfecto, porque xa vos digo, se non terías que preguntar algo concreto, porque se non é enviable, que non é, porque a mí non me gusta, cando me comprometo a dar unha información non tal, e xa me pasou, ainda teño pendiente información do pleno de xaneiro, porque están buscando, no, claro, pero que todas as licencias de Endesa, todas as liquidacións de Endesa, todas, claro, eso leva poñer a xente, neste caso en urbanismo, neste caso en tesorería, a buscar esa información. Ese funcionario ten un traballo ordinario que ten que interrumpir ou buscar os huecos libres para buscar esa información. Non me gusta que pase demasiado tempo. Entón, se queredes, propoño, cando se esa información indiscriminada, o que podemos facer é, se se pode, poñer, neste caso, si é moi fácil, poñer a información a disposición. E se non, vos pediría que fixerades, o sea, pidieras cousas concretas, porque entón, si é buscar a cousa e darla. A ver, nosotros que queremos é trasladar a información, pero correcto, pero ti sabes tamén xeito é moi complicado. Ti sabes tamén cal é a motivación das preguntas por escrito, moitas veces, non? Que non damos accedidos aos expedientes. Cando pedimos, tardamos ano e pico en chegar ao expediente. Cando chegamos, podoche traer as solicitudes que temos sin contestar e reducimos solicitudes como se nos pedía desde o Valedor do Pobo. Creo que a outra parte, que era a celeridade en posta a disposición, non se cumpleu, non? Pero, bueno, en calquera caso, si en este caso, neste expediente, me dís a onde temos que acudir para que se nos dé acceso a él, eu... Acudir ao arquivo, o que pasa é que eso xa sería... No, perdona, digo, o normal é que se busquen os acetas onde están, en base aos 3 pagos que se fixeron, e esos acetas, pois os deixamos, os lo comunico e os revisades como mellor vos conveñes. Bueno, entón, esperamos a que nos comuniques que sí, temos a que disposición. hai que localizar os acetas. Vale. Solo pedirche certa celeridade, que non tardes 2 meses. Pero non os vou localizar eu, será o funcionario, neste caso, que firmaba as liquidacións, o que ten que facer. E entón, claro, ten que facer o seu traballo ordinario, repito, e non podo dedicar en exclusiva a isto. Por eso digo que se queredes unha información concreta e a pedir concretamente é máis fácil que pretender a elaboración de informes ou estadísticas, por eso xa che digo que vai resultar imposible. Seguinte pregunta, tamén do BNG. No orzamento de 2014 figuraba unha aplicación referida a unha subvención nominativa ao CD As Pontes por un importe de 200.000 euros. Expediente que, segundo as bases de execución, nomeadamente a 53, para a súa tramitación non requería novo acordo de pleno por corresponder a súa resolución ao alcalde. Na liquidación do orzamento reflectíase a non execución da meritada partida. Cal ou cales foron as causas para non ter asinado o correspondente convenio coa entidade deportiva no ano 2014? Sí, neste caso, bueno, o tema do Club Deportivo As Pontes pensamos que estaba suficientemente debatido, pero non é problema ningún. Propoño convocarvos a unha comisión informativa co interventor delante e toda a documentación, porque así é máis fácil, digamos, calquera cousa que querades consultar ou que querades preguntar, pois na comisión informativa non haberá ningún problema. A ver, nós entendemos que a pregunta é bastante directa, é dicir, non hai que ver expediente porque non hai expediente, entendo. Si non se asignou o convenio... Si hai, si, seguro que hai. Para o 2014? No, seguro que hai porque cada expediente trae causa. É dicir, non unha subvención nominativa ou cualquier outra subvención trae causa de subvencións anteriores. Eso non se escapa. É dicir, non sei exactamente cal é a causa, pero seguro que trae causa. Sabes que isto, bueno, non é... Debatimos aquí suficientemente, pois todos os anos se lle dá unha subvención ao Club Deportivo As Pontes. Houve un tempo que houve uns procesos de fiscalización que resultaron satisfactorios, houve hasta, creo que en algún momento houve que ir ao xulgado. Nosotros, neste sentido, con respecto ao Club Deportivo As Pontes, vamos a manter, digamos, a subvención nominativa, vamos a manter o apoio. Sabes que isto son expedientes complexos, nosotros... Por eso digo, unha comisión informativa, levamos expedientes, a intervención diante, miramos e co documentación diante, se pregunta o que se teña que preguntar, ningún problema, quero dicir, pensamos que isto estaba suficientemente debatido, pero non teño ningún conveniente en facer unha nova comisión informativa, se vos digo, o convoco inmediatamente. Pero, escoita, suficientemente debatido, como ti dis, en todo caso sería 2013, 2015, 2016,
xa creo que 2017 non, pero que 2014 non aparecía nada, nunca se falou de 2014. O 2014 non se falou porque nós non temos constancia de que se asignara ningún convenio e, polo tanto, de que se dira ninguna subvención. O que estamos preguntando é a causa por que no 2014 non se lle dá, sin embargo, no 2015, no 2016, sí que estén, pero concretamente no 2014, porque non? Pois iso que che estou dicindo, requerirá de ver a documentación inmediatamente anterior para ver cal é a causa do que te preguntas. Entón, como eso requiere de ver a documentación anterior, seguro, pero fijo, fijo que requerirá ver o que pasou antes para ver o que pasou aí e o que pasou despois. O normal é, pois como sabes que son expedientes complexos, hubo expedientes de auditoría e de todo isto complexos, pois o mellor é coller todos os expedientes, os poñemos encima da mesa, coa intervención diante, e se pregunta o que se queira preguntar e se ve todo o que se teña que ver. Digo por practicidade, porque non é unha cousa... Estamos igual, ti eres o que dirixes o departamento, fai como queiras, non? Eu creo que é bastante máis simple. E ademais, desde o 2 de marzo, creo que habría tempo. Pero, bueno, damos igual. Se queres facer comisión, pois facemos unha comisión. Non pasa nada. Seguinte pregunta, tamén do BNG. En cantos procedimentos comparece na actualidade o Concello perante do xulgado contencioso administrativo, en canto se recorrente o Concello, contra de quen e por que causas, e quen representa o Concello, nos que o Concello é a parte demandada, en canto se a outra parte unha persona física, e cales os actos impugnados, quen representa o Concello, en canto se a outra parte unha persoa xurídica, e cales actos os impugnados, quen representa o Concello. Pues poñendo como exemplo que decía antes, prototipo de información inabarcable e inelaborable polo departamento correspondiente. Es decir, si queres conocer algún procedimiento concreto, poder revisalo, poder velo, pero elaborar estas estadísticas de cantos procedimientos, contra quen, por que causas, quen representa o Concello, cantos é unha parte física ou unha xurídica, isto é unha elaboración que non hai personal no Concello, non hai alguén que se pode dedicar a facer isto. Entón, se queredes algo concreto, ningún inconveniente, se con este carácter indiscriminado é literalmente imposible. Nin siquiera a primeira de cantos procedimentos? Un número, sí, se pode falar cos abogados e que digan o número de asuntos que levan. Un listado, cando menos, dos asuntos por parte dos gabinetes. Intento, pero quero decir que entendes que elaboración, poñer a alguén a elaborar información. Sí. Si ti queres conocer algún asunto, nosotros faltaba máis, non hai ningún problema de conocer o asunto que che interese, pero pedilos un número, un listado, é elaboración puramente estadística, e non temos un departamento de elaboración estadística ni de facer informes. Se os hai que facer é para algo concreto, pero traballar por traballar, quero decir, todos os empregados municipais teñen bastante traballo como para dedicarse a elaborar este tipo de información que, en calquera caso, é con carácter indiscriminado. Dime todos, e dime contra quen, e por qué. Quero dicir, non hai nada que ocultar, non temos ningún ánimo de ocultar, pero normal é preguntar, oye, este asunto quero verlo, pásame o expediente que... Pero iso é o problema, se non soupéramos cales son, podíamos preguntar por algún concretamente, pero igual preguntamos por algo... Entonces, vale. Entendido. Intentarei obter un listado. Vale. Home, e espero que non serían moitos tampouco, non creo que dé moito traballo. Non sei. Hai rollos e preguntas? Bueno, tiña preparadas 25 preguntas, pero para seguir a tónica que nos últimos plenos, pero teño que deixar de facelas porque teño que marchar a traballar, teño que dar clase, entonces os deixo para o próximo pleno ou algunhas delas, polo menos, as farei por escrito, pero sí quería deixar, como a todos os plenos tamén, deixar feitos 3 rogos, e é que estamos a punto de cumprir 3 anos de legislatura e nas Pontes seguimos en plan industrial, seguimos en plan de emprego e seguimos en xeriátrico público. Moitas gracias. Vamos, María. Sí, a ver, primeira pregunta. Podes aclarar por que se suspendeu o pleno ordinario da semana pasada? Bueno, vou contestar eu. O pleno ordinario suspendeuse por enfermedade de algún dos concelleiros, miña concretamente, e por motivos de traballo de algún outro concelleiro. Si é certo que había tamén motivos institucionais por parte do alcalde.
No, é que como se contradeciron as informacións que nos chegaron, por un lado, motivos institucionais, e por outro lado, enfermidade, era para saber cal das dúas era certa, pero, bueno, se son as dúas, pois, xa está. Seguinte pregunta. No pleno de setembro presentamos unha moción para, aproveitando que está o alcalde, para a mellora da estrada provincial 7003 que está nos Airíos, que retiramos porque se dixo que se iba a enviar un escrito á Diputación. Queremos saber como está este trámite. Pois está ordeada a redacción do proxecto. Ese é o trámite. Pois, que máis preguntas? En relación con a xuntanza que mantivemos co alcalde no mes de decembro sobre a posibilidade de poder crear unha especie de Consello Económico e Social efectivo para fomentar a creación de emprego e o desenvolvemento da nosa vila, na que o alcalde quedou de iniciar os trámites que considerara oportunos. Tamén queremos saber se iniciou algunha conversa ou algún trámite. Bueno, o trámite que efectivamente tivemos esa conversa contigo e con outros representantes da tua forza política. Efectivamente, bueno, pues, querían valorar bien positivamente a iniciativa, pero quedamos de valorar o diseño da mesma. En cualquier caso, que sí que, falando estes días, o que sí que é certo que xa existe de antigo o Consello Municipal, que o que se podría utilizar como base, ainda que teníamos que reforzar de alguma maneira a presenza de algún outro sector ou algunha outra entidade que podera ter sentido que estivera incorporada, se pode utilizar como base pois para crear un foro precisamente de xente que este pois disposta a aportar para o diseño futuro industrial e laboral da nosa vila que todos tanto apreciamos, non? Por tanto, ese é o punto. Espero que nos próximos días poidamos sentarnos a diseñar si vale exactamente ese instrumento ou hai que crear outro novo ou mellorar o que xa hai. Ben, por a miña parte xa remato. En relación coa praga da pataca, non sei se Toñito me pode contestar. Este ano temos prohibido. Sigue prohibida. Queríamos saber se hai algunha persona ou entidade deste concello que acceder ás axudas da Xunta se as puderon cobrar. Todo aquel que entregou as patacas é de axuda. O que entregou as patacas. Pero tes constancia de que xa recibiran a xente que entregou as patacas, sí. Vale, pois nada. Sí, espero. Vou fazer eu unhas preguntas tamén. Queríamos saber sobre a situación do ensino na nosa localidade, se fixeron algún consello escolar municipal, se sacou algún proxecto de novos ciclos formativos, se estudiou a viabilidade deses proxectos, se fixo estudio da situación educativa, etc. Como está ese tema? Houve a finales de xaneiro, se non recordo, un consello escolar municipal onde se tratou eses temas, onde estaba presente toda a representantes da comunidade educativa, incluído o inspector de educación da zona. Nese consello escolar acordouse unha serie de, non teño aquí esa documentación, se había feito unhas reunións previas e acordouse elevar unha serie de peticións de ciclos formativos que tiñan que cursar os diversos centros educativos, que é o canal correspondiente. A parte deso, seguíase traballando co tema da FP Dual. Precisamente mañá temos unha reunión en Santiago para a ver si tratar de conquerir que po ano que ven, po curso que ven,
se implante FP dual de excavacións e sondeos en As Pontes. Sí, bueno, das propostas que se fixeron sobre os novos ciclos, están basadas en algún estudio ou é só da comunidade educativa, dos representantes da comunidade educativa que están no Consello Escolar? Houberon as mesas de traballo previas nas cuales había representantes das distintas entidades, consensuárase nela unhas alternativas a propoñer e que se levaron ao Consello Escolar e que, como se digo, teñen que canalizar os distintos centros educativos a Consello de Educación. Outra pregunta unha cousa, Alberto, ao respecto, dúas matizacións o que di alén os dous ciclos plantexados. Un ten toda a lógica do mundo, que é o referido a centrais eléctricas e sistemas de distribución eléctrica, que ten todo o sentido do mundo aquí, e outro é o de excavacións e sondeos, que se falou nas mesas a proposta nosa, pero hai que dicilo todo, unha proposta que plantexaba o voceiro Francisco da Silva, Kiko, donde, digamos que buscando un ciclo que non houbera ofertado en todo o territorio galego, este é un caso dos poucos que hai. Por tanto, a proposta dele, reunímonos aquí cos empresarios non só locais vinculados ao mundo de excavacións e sondeos, sino sobre todo as patronais de excavacións e sondeos que teñen demanda para ese tipo de técnicos, non os hai no mercado. E, por tanto, fixemos unha reunión nesta SA con esas patronais e a verdade que a resposta é magnífica. Creo que os datos que se poden decir alén, hai creo que 23 compromisos firmados, non? Sino 23 empresas dispostas a incorporar alumnos e alumnas dun ciclo a través da modalidade dual, que é unha modalidade onde os propios empresarios tamén asumen obrigas económicas para cos alumnos e alumnas, non? Por iso a reunión de mañá é vital. É dicir, nos fixemos o traballo de detectar, nos me refero ao Concello, non? A comunidade educativa, de detectar, neste caso Kiko, un ciclo que non hai aquí, unha oferta educativa que non hai non aquí, sino en Galicia, nin todo o noreste, dous, que ten demanda social, que ten demanda empresarial, e, por tanto, cumpre todos os parámetros para que a Xunta de Galicia nos acepte, porque, ademais, incluso, o que o catálogo de profesorado que hai no centro está implicado, o director tamén está implicado, aceptan de bo grado a implantación deste ciclo e, polo tanto, calquera dos dous ciclos, un está máis avanzado que outro, neste caso o de sondeos. Esperemos que mañá nos encontremos con un sí rotundo, porque levamos todo o traballo feito. A segunda pregunta é sobre beirar rúas rotas no centro da vila, sobre todo nos bordillos nos que hai cargas e descargas que están bastante rotos. Bueno, eu creo que as aceras se suelen arreglar, pero os bordillos sempre quedan machacados, si se poderían arreglar. Si tedes pensado algo para esas zonas onde o bordillo xa está machacado de todo. Sabes alguna zona que é sí, claro. Bueno, hai varios. É verdade que as aceras tamén, o que está mal é o bordillo que a veces pisas e tropezas, enganchas o pé. No, e as aceras, é verdade que a plaqueta, que creo que é un elemento que hai que ir suprimindo na medida do posible, dá moita lata, é dicir, móvense con moitísima facilidade, como pase por encima calquer tractor, furgoneta ou vehículo que acceda ao garaxe, solense mover con moita facilidade, e xera bastantes reclamacións de responsabilidade patrimonial aquí no Concello, aparte de incomodidades de todo tipo. Para darlle o exemplo a Toñito, digolle a Avenida de Villalba, por exemplo, diante de Correos, na Avenida de Villalba. Sí, por poñer un exemplo. Os bordillos son antigos, en moitos casos dos 70, 80, e, por tanto, cando vamos renovando as rúas, normalmente, agora vamos cambiando tamén os bordillos, non? Pero si esperamos casi a renovación das beiras rúas para renovar os bordillos, porque renovar os bordillos somente tampouco ten moito xeito. Aí atrás se dixera neste pleno que se estaba estudiando a posibilidade de elaboración dunha relación de postos de traballo, dunha RPT neste Concello, si se avanzou algo nese tema.
Sí, estáse elaborando a relación de postos de traballo. O mismo xa pasou unhas fases previas nas cuales houve entrevistas aos traballadores e traballadoras do Concello, houve unhos cuestionarios que cubriron, que se evaluaron por parte dos jefes de unidades técnicas e que ahora están a evaluar pola empresa que vai a elaborar a RPT. Hai material almacenado nun almacén de obras en coidar, por que non o colocan nun espazo nas condicións axeitadas para a visita de todos? Propuxos a Casa de Enerxía, pero dixo Toñito no último pleno que ali non hai sitio, que hai un transformador de Endesa. Pero ti que dis, o alternador que hai arriba a máis as partes eléctricas que hai? Sí. No, sobre o material almacenado para o Museo da Minería que se recolleu. Ese está especialmente guardado nun contenedor con chave, con calefacción. Bueno, sobre o estado dese material quería preguntar. Cando queires podo visitar, Vale. Pois xa me deixo nos a chave. Non, eso obligounos a Xux. No, digo que ten máis sorte que nós o material. Nos seguimos sin que obligar a camar. Obligarnos así. Sí, sobre as comisións de patrimonio, insistimos en que se convoque algunha porque vemos que aínda non se convocou ninguna. É un robo. Plantáronse árboles na ladeira do lago, cando medren impedirán a visión de liña de horizonte do lago, que é o máis chamativo e o máis bonito. Se existe unha planificación para a plantación desas árboles, e se atenden a algún proxecto ou estudio. Plantámonos nas zonas onde se vai o terreno, para que fije el terreno. Non se van plantar máis, solamente nesas zonas. Entón xa ten unha xustificación, gracias. Entón non existe ningún estudio ou proxecto para facer esa zona máis... O sea, aparte das casetas estas que se iban facer, se existe algún proxecto onde se pode haber como que se pretende facer coa superficie da praia do lago, etc. Melloraremos todo canto poidamos, pero temos que ir con calma e gastando ben, decente, para acertar. Si eso rogaríamos que si se plantan árbores ou si se vai facer algún tipo de xardín ou de tal, que sexan árbores autóctonos. Os que hai hasta agora son todos, Nada máis. Sí. Non, hoxe non teño nada. Sí, yo. Sí, bueno, un robo. O 24 de febreiro foi o día no que se conmemora o nacemento de Rosalía de Castro, e no Concello das Pontes só se fixo un acto en conmemoración dela, que foi en contacontos infantil na biblioteca. Dende o BNG pensamos que é imprescindível poñer en valor a autoras como Rosalía de Castro, fundamentais ademais na historia da nosa lingua. Creemos que é importante que recollades para o no que ven, para 2019, esta suxestión de pensar outro tipo de actos, non son contacontos infantil, para conmemorar como se merece este día. E ademais tamén, que tendo en conta que chega aí o Día das Letras, o 17 de maio, pois que tamén se teña en conta, hoxe non está a Consellería de Cultura, pero que se teña en conta tamén pois a revalorización, a posta en valor de autoras como María Victoria Moreno. En canto a preguntas, quería preguntarvos como está o cambio de nome da rúa Juan Antonio Suárez, que aprobáramos nunha moción hai uns meses. Digo que está comunicado aos vecinos da rúa, feitos os cambios oportunos, comunicado a todas as entidades que se podían ver afectadas. Ben. As obras no mercado vello, que data tedes para a execución, para a finalización das obras no mercado vello? Porque xa dende aí, dende principios de mes, xa non hai posibilidade de facer ningún tipo de acto ali. Entón, que data tedes máxima para a execución de obra? Agora temos pensado empezar a principios de abril. Ten un
prazo de execución, se non recordo, creo que de 3 meses, lo cual, abril, mayo, junio, finales de junio, esperemos que esté rematada a obra. E para cando ides a mañar as goteras da biblioteca? Bueno, contesto cheu porque non está rebolo. A biblioteca está revisada, efectivamente, para retomar, solucionar o problema das goteiras. Foronse solucionando uns, pero é certo que apareceron outras. É un problema que temos por culpa da placa da plaza, hai que acondicionar, hai que facer máis obra. O que se fixo foi tratar, velo agora, as anteriores solventáronse, pero agora efectivamente hai outras e hai que ir solucionando a medida que vayan surxindo, hasta facer unha reparación total do que é a placa da plaza. Xa, o que pasa que, a ver, non é unha cuestión menor. Si pasades calquera día de choiva pola biblioteca, a mes na sala infantil, que está empezando a coller un montón de humidades, hai a veces que hai 6 caldeiros de agua e as cativas e cativos xogando por ali polo medio. Totalmente de acordo, por eso che digo que efectivamente agora hai unhas segundas goteiras, é dicir, houve unhas goteiras que solucionou o problema, pero salen outras, se foi a revisar, agora cando volveu a haber o problema, e o que detectamos foi eso, non, de que en algún caso esas goteiras veñen precisamente da placa, non, da placa da praza, e que hai que solventalo, pero que é unha obra importante, xa non se trata de ir solventando o problema de que surxe unha goteira, sino que hai que facer unha actuación máis de máis envergadura. Entendo que a resolución das goteras vai unida á decisión que tomedes sobre a plaza. Non, digoche que é que non está o concelleiro, non che podo contestar exactamente de como está previsto levar a cabo agora. Que sí que se revisou, que somos conscientes de que houve esas goteiras, que as primeiras que houve que se solucionaron, pero que agora hai outras. Efectivamente, choveu moito, houve problemas, e parece ser que algunhas desas goteiras son debidas a filtracións da placa da plaza, e que para solventalo hai que acometer unha obra de máis envergadura, da que en principio estaba previsto, ou de como se solucionaron as outras. Outra máis sería que, para cando tedes pensado comezar as obras para subsanar o estado do paseo fluvial pola zona da vila e tamén polo encoro da Arbeira? Está, non sei se pasades habitualmente por ali, pero a situación, hai maderas rotas, é perigoso para pasar, xente maior, cativas. Si falas dos que son pasamar, non? Non, de todo. Non, vamos a ver, o que é o paseo fluvial, efectivamente ten un problema. A madeira ao lado do río é un resultado relativo, por non decir malo. Hai que facer un mantenimento moi constante. É verdad que ese paseo, ademais, ten unha zona moi sombría, debaixo das árbores, e, por tanto, resbala moito, que é unha zona de pedra. É a zona de madeira, o que é a pasarela, en realidade, ten algunhas zonas de madeira estropeadas. Ademais resbala con moita facilidade. Por tanto, estamos en conversas con unha empresa aquí local que nos trouxe unha mostra para sustituir esa madeira por outra que ten un tratamento superficial que evita que se resbale. Por tanto, estamos esperando o presuposto dese traballo para cometer. E xa, por último, falamos xa hai polo menos un ano da posible elaboración dunha ordenanza de valados publicitarios. Non sei como levades o tema. Pois lento porque hai que encargala. Temos dúas en Pasair, que sería esa de valados publicitarios, e máis a de tendidos eléctricos, que seguramente se encarguen a pedir un par de presupostos, seguramente se encarguen a mesma empresa. Bueno, eu, en principio, preguntar por como está a resposta escrita das preguntas do pleno anterior. Tiñamos 3 preguntas, creo recordar. Unha era sobre o tema cando tuvera o Concello conocemento dos lumes acontecidos no 2010 nos terreos da cooperativa Canle 4. Outra que eran a das revisións das liquidacións por plusvalías no 2017, e outra que eran cantas revisións de liquidacións
pola contribución relacionadas co cambio catastral que houbera de urbanizables se tiñan feito. Eu falo das dúas últimas, plusvalía e contribución están en elaboración. Se che digo, cada técnico está coa súa. Vale. E da primeira, do tema dos lumes da cooperativa, a pregunta era, se recordas, era en que data tivo conocemento documental o goberno municipal dos incendios forestais acontecidos no 2010 nos terreos da cooperativa Calde 4. Tomo nota dela, eu non estaba con esa directamente, non estaba no meu negociado, pero tomo nota dela. Bueno, é unha pregunta de xaneiro, Bueno, quero dicir, a mí me deu traslado de... No, pero fixera no pleno. Eran preguntas por escritas do pleno de xaneiro, non é que traslado dimoscho por escrito. O sea que, bueno, seguimos. Tiñamos tamén peticións feitas desde xa fai bastante tempo sobre o tema da modificación da ordenanza do IBI, non? Que tiña relación co uso de almacén estacionamento. Non sei se recordas que aprobaches inicialmente, expúxose, nós desde o principio pedimos consultar o que era o padrón en ese ámbito. Pois mira, temos escritos registrados. Pero non vos deran traslado dese padrón? Non, seguro. Non, mira, o primeiro é do 15/11 do 2017, a espera. Reiterámolo o 24/11, porque xa pasaran os días preceptivos, a espera. E volvímolo reiterar o 14/12 do 2017. Estamos en marzo, non? E é acceso a documentación tamén. Si, non, trasladei o padrón trasladei o padrón a funcionario correspondiente e tiña entendido que se vos... Non, o noso último padrón que se nos deixou consultar foi polo tema dos urbanizables. Os cambios aqueles que houve, pero por uso de nave almacén, además non é un padrón extenso, aquí comentades que eran 5 casos, pois non, a data de hoxe non tivemos acceso a ele. Entonces, iremos insistindo, igual que nun escrito que entregamos tamén o 9 do febreiro, donde pedíamos os escritos dirixidos a Endesa relativos ao tema das licencias e demais. Sabes que tuéramos unha comisión que daches que o día seguinte, o venres era, iba a desmandar escritos a Endesa reclamando documentación, e nós o que fixemos foi pedir copias desos escritos xunto con outra documentación, pero bueno, copia desos escritos o día 9 de febreiro. Si, a documentación con relativa a proxectos, licencias e liquidacións. O que lle solicitaches copia dos escritos que lle enviaches a Endesa. Efectivamente. E non temos tampouco, entonces... Correcto. Era... Home... Vai un tempo prudencial que se di, non? Bueno, esperamos. Outra pregunta tamén. Tema do parque tecnolóxico da Vilaveria. Bueno, mercouse ali superficie por 2 millóns de euros, creo que foi, compraronse parcelas. A día de hoxe, eso está sin desenvolver. Nós xa tivemos varias iniciativas tamén aquí neste pleno para que se fora tramitando a súa, cando menos, o seu desenvolvemento. Non fomos capaces de sacarlo adiante, pero sí nos gustaría saber que uso se lle está dando a esas parcelas actualmente. Uso as parcelas concretamente ningún forman parte do patrimonio municipal. A idea, como sempre decimos aquí, nosotros cada ano vamos dotando partidas orzamentarias para seguir comprando parcelas, porque entendemos que é interesante para o Concello desenvolver ese ámbito. De feito, este ano esperamos, porque unha cousa é dotar económicamente e outra cousa é cumplir os expedientes. Bueno, ao final, o que falo sempre, e é verdad, digamos, os proxectos que acometemos con recursos propios sempre quedan por final porque non teñen plazo, e é verdad. Pero este ano temos a firme determinación de proceder a outra gran compra de terreos. É posible que se esteña destinando a plantacións forestais, a tema de eucaliptos ou algo? Por parte do Concello? Home, non. As propiedades son do Concello. Si hai plantacións. Pode ser que non sei nos documentos de compra no seu día, pois que mentre o Concello non faiga nada que se les permitira, porque ao mellor non tiña a parcela recén plantada, e que se acordara, pois, entre tanto o Concello non facía uso dela, pois que, digamos, que rematar esa plantación, é dicir, deixala medrar e non digo que non poda pasar, Rematar, pero quero dicir, novas plantacións non é posible, non? A mí non me consta. A mí non me consta. Non digo que non é posible, digo que a mí non me consta. Non sei se hai tedes algunha forma de poder sinalizar
cales serían as parcelas que ten o Concello, máis que nada para identificalas nós tamén, non? E se o pudierais facer, pues, creo que sería interesante. Nós temos o parcelario que se aprobara no seu momento na modificación e cando se trouxera, bueno, cando se falara do proxecto de urbanización, pero, bueno, unha cosa é o que temos ali no papel e outra cosa é a realidade. Entonces, si nos gustaría que pudera señalizala ou, se queredes, algún día algunha visita ás parcelas que son municipais. Mira, en outro orden de cousas tamén, entendemos que moitas das cesións que estaban incluídas no convenio con Endesa deben de estar realizadas. Estamos vendo, por exemplo, que se está empezando coa obra do campo de fútbol e demais, non? O tema do polígono, perdón, das naves industriais, da zona industrial que chamada de Porto Roio, ali en Espiñaredo e tal, aquel terreo xa é propiedade do Concello? Ainda non, a día de hoxe ainda non é. Sabes que nos reclamáramos aí tamén a regularización de algunha empresa que está instalada ali, non? Entonces, bueno, que o teñades en conta para cando xa o deberías de ter en conta agora, non? Pero cando seña de titularidade municipal, moito máis, Nos vamos a seguir insistindo nelo tamén aí. Vale. Bueno, outra cuestión, bueno, tiñamos unha para Rebolo, pero xa non está, deixarémola para outro pleno e a ver se temos sorte, xa levamos varios intentos. Hai unha que se nos plantexou xa varias veces a nós, queríamos trasladárbola, a ver se lle damos buscar unha explicación entre todos, que na rúa Celso Emilio Ferreiro houve un cambio no que foi a parada dos autobuses escolares. Anteriormente estaban nos soportales da cooperativa, había ali un paso peonil, e ali estaban os rapaces e rapazas, e cando viña o bus cruzaban polo paso peonil e demais. Ahora trasladouse o paso peonil máis abaixo, onde está o parque, non? O cal a zona, pois, digamos, de cuberto dos rapaces e rapazas que están esperando, pois non é a que era. Non sei se houve algún motivo concreto para facer esa modificación. Eso falamos por o bus, a ver por que paran diferente. Non, a ver, nos non nos referimos tanto á parada do bus, imagino que a parada do bus para onde está o paso peonil. O que se cambiou foi o paso peonil. Cambiaron os pasos porque cando se fixo a última remodelación da rúa, aglomerado, puxeronse pasos elevados, porque sabes que era unha reclamación daquela zona moi importante, unha zona onde hai un parque infantil pequeno, bueno, hai carril bici, unha zona moi transitada, unha recta moi longa, e ocurría que, bueno, había xente que circulaba a velocidade inadecuada. Se pediron os pasos peonís elevados, e eso, me consta que en base a informe da Policía Local se estableceu a ubicación dos pasos para evitar ese exceso de velocidade. Entonces, esa foi a razón do cambio dos pasos peonís, porque neste caso eran elevados e había que manter unha certa distancia entre eles, por eso se cambiaron. O sea que hai un informe da Policía Municipal que o justifica. Seguro, porque sempre os determina a Policía Municipal onde a colocación dos mismos. Outra cousa é que o mellor, pois ora fixera falta un novo paso peonil, non sería demasiado complicado. Bueno, en calquera caso, pediremos ver o informe da Policía Municipal para esta situación, non? O que sí, nos pedímolo no seu momento tamén, e aínda non accedemos a él, era o informe precisamente da Policía Municipal sobre a ubicación dos contenedores, do lixo. No seu momento aquela ubicación era provisional, polo tempo que leva pasado xa debe de ser definitiva, e a nós síguenos parecendo perigosa a ubicación de determinados contenedores que están nas liñas estas diagonais que se poñen antes dos pasos peonils, que enténdese que non é para poder aparcar neles, non? Ainda que hai xente que aparca, non? Pero bueno, que non se pode aparcar neles, pero que ademais agora están metidos ali contenedores tamén, e restando visibilidade no paso de cebra. Exemplos, por se acaso os preguntades, xa os digo, a Avenida de Belalba, Celso Emilio Ferreiro, a Avenida de Ortigueira, están realmente perigosos. Nos levamos insistindo varias veces nesto, extrañanos moi moito que poida haber algún informe que poida avalar esa colocación, porque é imposible, non? E moito menos da Policía Local, non? Podes pedirvos, pois, que revisedes esas ubicacións e que miredes outra forma pois máis segura de situalos, ou cando menos que non interfiran aí, non? No mesmo sentido, falar tamén dunha situación similar que se produce tanto na Avenida de Vilalba como na Avenida da Habana cando é o día de feira, cando corresponde o cambio tamén de lado para aparcar entre o 1 e o 15, non? Entre contenedores e coches aparcados aos dous sitios porque aínda
se dá ese marxen de flexibilidade, hai situacións bastante complicadas a hora de circular por aí. Entonces, pedirvos tamén que poidades algo de interés en ese asunto e se o tedes, pois que o redobledes tamén interés por ele. Vale. Referente ao tema de obras, hai unha que empezáchedes, que no Cal de Catro, onde estaba a caseta esta que chamaban de golf e demais, non? Que, polo que estuéramos falando con Chicho, era unha pista de punt track, non? De bicicletas destas, que solicitachedes autorización a Aguas de Galicia e demais. Vimos que ali empezou a moverse a terreo, que se empezou a traballar, pero tamén vemos que leva moito tempo parada. Entón, se nos puderes justificar o porqué. Sí, eu falei con o encargado da obra, en este caso Carlos, claro, polas causas climatolóxicas, pois non acompañan para continuar cos traballos. En canto sexa posible, pois poñerse de novo. Pois é un problema de meteoroloxía. Sí, vale. Ben. Relacionado tamén co tema de obras, non sei a quen lle preguntar, pero seguro que alguén o sabe, estamos vendo na Rúa da Fábrica, concretamente, que non foi unha rúa que se amañou fai moito tempo, que se che salió un cambio de colectores, de saneamento ou algo desto, non? O estado que ten actualmente é lamentable. Tanto nos propios rexistros, que se esbotou formigón polo lado, pero xa non asentou ben ali o terreo, e os baches que están aparecendo, non sei se está en garantía ou non está esa rúa, pero pedirvos tamén que vos preocuparedes un pouco polo estado da obra. Está comunicado a empresa que executou a obra. Nese mesmo sentido, falar tamén da que se está acometendo, xa se acometeu no Parque de Lesneve, ali fixeches tamén unha beira rúa, falades creo que o proxecto é de mellora da accesibilidade ou algo así, estades ahora con unha rampa de madeira, que non sei se é esa madeira nova da que falaba antes o alcalde, se é da vella, ainda están a tempo de cambiala, porque ali tamén hai río, tamén hai árbore ali tapando, que o miren por se acaso, pero en calquera caso, esa obra executouse por unha empresa, entendemos que debería de ter unha partida referida a residuos, a traslado de residuos ou xestón de residuos, e polo que nós estivemos vendo, os residuos non se trasladaron todos, cano menos. Hubo parte que se utilizaron como recheo para a propia beira rúa e demais. Entonces, trasladarvos desde aquí a nosa inquedanza e que miredes, porque incluso o recheo se fixo tamén na zona da terra vegetal. No sentido que decía Silvia antes tamén, e que contestaba o alcalde, a pasarela que hai sobre o río Chamoselo, ali na balsa, non sei se é unha pasarela do Concello, creo que debe de ser da Xunta, non sei de quen será o propietario, pero ten o mesmo problema que falábamos, é dicir, ali esvara bastante, e entonces, pedirvos tamén que lle votarades... Está comunicada con todo. Xa está comunicada con todo. Moi ben, pois perfecto. A madeira que viste diante do centro do día xa é unha madeira distinta a da pasarela da Ponte dos Ferros, da vila. Unha madeira xa con estrías para que non resbale. Era só por comentarlo, estábamos a tempo ainda. Mirade, no tema do mantemento daqui do Xardín Municipal, houve algún cambio de empresa ou sigue sendo a mesma empresa que está executando ese mantemento e conservación? Sigue sendo a mesma, non houve ningún problema. Entonces, os cambios que houve aí de contratacións e tal non teñen nada que ver, de persoal, quero dicir, son cambios, non? Vale. Digo, son debidos á empresa, punto, nada máis, non? Vale, que nós víamos outro personal aí e parecenos que podía ser un cambio de empresa, non? Pero é a mesma empresa que nos está executando. Vale. Perfecto. Era por preguntarlo nada máis. Relacionado ca televisión local, que tamén hai que preguntar algo por ela, vimos outro día un festival solidario que se fixo no Cinalobi, e vimos a unha empresa que estaba ali con un dron e tal, facendo unhas grabacións, imagino que sería para montar algún vídeo promocional ou algo polo estilo, non? Desde logo, grabación para a televisión local non era, porque non eran os medios locais, non? A pregunta sería se ese mismo tipo de traballos non pode exercer ou non pode levar adiante a televisión local. Pois é que non sei de que me estás a falar, Kiko. Sinceramente non sei se había un dron, non sei se era algo referente do Concello, contratado polo Concello. A ver, eu digo, a actuación era das escolas municipais, creo que era, no Alobi, e era un festival solidario para recaudar fondos. Sí. E quen fixo a grabación ali non eran os medios de comunicación local, había medios externos.
non? Concretamente a empresa que polo Nadal ven e nos monta os taribel que montades polo Nadal sempre, non? Unha empresa de Lugo, non recordo como se chama. Non sei, non... Bueno, pois era a mesma empresa, entonces era por saber si se lle contratou a esa empresa algún traballo e, en todo caso, si ese traballo non podría executar a propia televisión local. Non o sei, non che podo contestar porque descoñezo si efectivamente foi contratada esa empresa ou outra ou para que, non o sei, teño que preguntarlle a concelleira de Cultura por tratarse dese tema. En calquer caso, como non sei o traballo que estaban a facer, tampouco che podo contestar se o podería facer a empresa, vamos, a tele local ou non. Non temos dron, eso sí que non temos. Así que, lógicamente, eso xa non o poderíamos facer, non temos dron. A ver, non tedes dron porque non queredes, non? Capacidade económica, está claro, pero aparte dichedes un curso de dron, joder, pero si a pregunta é esa, local tamén podría existir. Si a pregunta é esa, había un dron que descoñezo se o había, si a pregunta é, podería facer esa televisión local? Non. Bueno, non podería facer cos medios que ten actualmente. Non podería facelo a televisión local. Vale, correcto. Mira, falaches antes tamén do tema das obras do Mercado Vello, preguntaba Silvia por elas, decíades que tiñades pensado empezar a executalas en breve plazo, que eran 3 meses de execución e tal. Bueno, ali hai entidades que están ocupando espacios do Concello, non? Entidades e empresas, non? Que previsión tedes con elas? Hai locales alternativos? Estades dando unha compensación económica, como ocorreu no Mercado Vello, na praza? Como estades gestionando eso? Con respecto, preguntas a Mercado Vello. Sí. Evidentemente hai que buscarlles unha alternativa, por lo menos con carácter inmediato, porque non, cada empresa, cada particular, pues ten a súa, digamos, os seus intereses e non se pode deixalos xa dun día para outro sin darlles unha salida cando menos inmediata. Entón, estades vos preocupando deso, non? Porque como Alén decía que esperabades en abril, non? Decíades, executar, empezar a executar. Evidentemente estamos en conversas cos afectados para tratar de buscar unha salida. Pedirvos que, en todo caso, lle dedes prioridade a ese asunto tamén, non? En todo caso, non contestedes as preguntas do BNG, esperade e atendede a eso. Vale. En relación con algo parecido tamén, imagino que conocedes o Amigos Lab, non? O Fab Lab que ten montado esa entidade. Nos, a verdade, é que tampouco éramos moi conocedores da actividade que estaban desenvolvendo, tuvemos acceso a ela, parécenos unha actividade non só interesante desde o punto de vista pois educativo, non? Sino con ámbito incluso maior, empresarial, como innovación, aspectos tecnolóxicos importantes tamén, e o que si podemos comprobar é que a están desenvolvendo en un local provisional e que teñen que andar montando e desmontando cada vez que a montan, non? Nos entendemos que o Concello lle podía dar prioridade a ese tipo de actuacións, ademais eles teñen o soporte universitario, de universidade tamén, teñen moito conocemento que se comparte de forma altruista, non? De forma colaborativa entre eles, e entendemos que debería ser prioritaria para o Concello o buscar unha instalación fixa para que poideran desenvolver esa actividade e prestar outro tipo de servicios e actividades que serían interesantes para o desenvolvemento do propio Concello, non? Entonces, en ese sentido, pediros que, se estades facendo algo, pues que continuades con elo, que non cededes no empeño, e, en todo caso, volvervos a recordar que, por exemplo, o do Monte Caxado está libre, non? Que son alternativas que estamos precisamente mirando, a posibilidade de ocupar ese espazo libre que é Monte Caxado con unha actividade que, como ti ben dís, é un espazo de intercambio de coñecemento altruista que achega pois as novedades científicas e tecnolóxicas a calquera que se quera achegar e sobre todo porque están facendo un traballo fantástico no que se refere a achegar estas novas tecnoloxías ás idades máis tempranas, aos pequenos e pequenas da nosa vila. Por lo tanto, estamos en conversa con eles para buscarles unha alternativa de ubicación que, ata agora, o viñan facendo no Mercado Vello, se non vai ser posible. Agora están facendo provisionalmente na antigua bolera do Lar e agora mesmo tampouco poden facelo ali por motivos de axenda do propio Lar. Co cal, ainda que tiveron que facer no Lar, cada vez que fan un Amigos Lab teñen que desmontar todo o aparataxe que montan para ese día, co cal é un auténtico problema e os limita moito como grupo, non? Por tanto, estamos nese sentido
falando con eles, intentando buscar unha saída, xa sea un local municipal ou un local terceiro, se non fora posible facelo con medios propios. Pedirvos en todo caso que o local seña prioritario, pero que non descartedes tamén a opción de sentarse con esta entidade e chegar a acordos de colaboración amplios. Nos entendemos que se pode diseñar, contando con eles, un plan de actuacións que tería moitas vertientes, que sería moi interesante para o Concello, novedoso, innovador tamén, e que, bueno, estamos necesitados delo tamén, non? Entonces, aí, pues, desde esta parte, ofertar tamén a posibilidade de, se facedes algunha comisión onde poden asistir, pues, intentar aportar tamén as nosas propostas, as nosas ideas. Compartimos a reflexión, porque ademais estamos sorprendidos desa capacidade gratamente. Vou aproveitar hoxe, non me podía ir deste pleno sin preguntar polo Mini, Rana. Sei que tiveches algunha visita, porque nunha das facturas houve algún cargo que ponía Miner ou algo así, algunha viaxe ou algo. Igual estou confundido, perdón. Bueno, pois cambio o argumentario. Eu, se tiveches algunha reunión entonces polo tema dos fondos da minería, a última novedade que tiñamos era que estabades aí con a voltas, que se estaba plantexando ir a un recurso de tipo judicial por aí, e que dos 50 e pico xa non, por 10 igual sí, non? Entonces, como están? Sí, bueno, as últimas noticias que temos sobre o tema, precisamente a semana pasada houve unha xunta da COM para a renovación da directiva e, bueno, para a firma dun manifesto contra o peche das centrais térmicas e bueno, non puidemos asistir, non sei que visita te referías. Alguna factura vi, pero estou confundido, perdón. Nada. Bueno, aproveitando a ocasión, si falei neste caso coa técnica para ver como estaba a comunicación cos outros concellos afectados, non? O que me dixo é que en un principio non había ningún concello que estuvese disposto a iniciar eses trámites, co cal o que falamos e o que se comprometeu neste caso é intentar facer unha reunión con todos os concellos para que entre nós poidamos ver as posturas de cada un e ver un pouquiño si de verdade se considera que é beneficioso ou, en todo caso, non sería útil esa opción. E nada, como vos dixen en anteriores ocasións, cando teñamos máis información, chamaremos a colaboración. O tema da prescripción te dou xa avaliado e todo, non? Sí, bueno, como che decía, eles están mirando ese tema. A nos no que nos dixeron en un principio é que se consideraba esa opción e cando nos reunan, nos dirán. Ben, e xa, para ir rematando, dous robos. Un, pasou a Antroido, houve unha actuación aí estelar, estuvo moi ben, pero non seguimos botando en falta o Festival de Comparsas. Pedíramolo xa no ano anterior, cando non houve, e o que pedíamos, e ademais dimos propostas para promocionar ese Festival de Comparsas. Evidentemente, se non hai comparsas non pode haber festival, pero sí, nos parece que o Concello debería de procurar recuperala e potenciarlo ademais, non? Entonces, se podedes trasladarlo á compañeira de Cultura para ver que ocios hai. Se quere convocar tamén algunha comisión para escoitar as nosas propostas, pois estaríamos encantados de poderlo facer. Gostaríamos que o ano que ven, no Antroido, puidéramos acudir tamén a un grande festival, pero sobre todo de comparsas. E por último, pedimos, xa tamén fai tempo, e vámoslo reiterar novamente, que o Concello xestionara diante de Endesa un acto público de explicación das obras que está acometendo. Sin entrar a falar dos accesos, no seu momento pedíramos tamén que viñera a Xunta a explicar os accesos, foi unha lástima que estando onte aquí como estaba non o puderan facer, pero bueno, en calquera caso tampouco fai falta que esteña o Borja Prado aquí, pode ser calquera persoa de Endesa, que faiga un acto público de explicación na Casa do Peso, no lobby, onde queirades, para que lle explique a xente que obras están facendo. Eu podo asegurar que hai moita xente das Pontes que se sabe que se está adaptando a central, pero non sabemos que é o que se está a facer. Entón, sí sería interesante que se pudera facer algún acto informativo sobre eso, sobre todo para abrir esa obra a xente tamén, que ao fin e ao cabo vamos a seguir, menos mal, convivindo con ela tamén. Entonces, insistir en ese robo, que xa fixemos varias veces, non conseguimos, pero bueno, é certo que temos hasta o 2020 para que faigan o acto.
Kiko, un apunte sobre eso. Independentemente dese actos, que si se falou con Endesa, se vai a iniciar ademais agora próximamente, visitas, como no seu momento se fixeron coas empresas dos polígonos, as visitas á central na que aos visitantes, isto está xa acordado co director, se lles explicará in situ cales son as obras e cal é o proceso para a adaptación. Entendo que é complementaria unha cousa de outra, non? Tampouco habría ningún problema. Pero, bueno, parecenos unha boa iniciativa tamén. Moi ben, moitas gracias.